Sí, hola, boa tarde. Vamos a comenzar o pleno ordinario do mes de novembro. A corporación está completa, é dicir, están todos os membros da corporación. E pola tarde, pois eso. Boa tarde de novo a todos e a todas, aos que nos teades vendo das vosas casas. E damos paso á orden do día. Paula, secretaria da Conta. Gracias, Paula. Boa tarde. Punto número 1 da orde do día, asunto 4936, Secretaría, aprobación da acta da sesión anterior. Si non hai nada que comentar sobre a acta, pasamos ao seguinte punto. Gracias, Pasamos ao alcalde. seguinte punto. Gracias, Paula. Punto número 2 da orde do día, asunto 4937, expediente 3040-2021, recoñecemento extrajudicial de créditos 3-2021. Alcalde, salvo indicaciones en sentido contrario, darase lectura extractada ao ditame adoptado por parte da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 17 de novembro de 2021, no que se adopta o seguinte ditame. A Comisión Informativa, en votación ordinaria, por 8 votos a favor dos membros presentes telemáticamente, acordou ditaminar favorablemente o asunto e así propoñer ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, prestar aprobación ás cotas correspondentes á achega municipal á Mancomunidade de Terras de Pontevedra, exercicio 2020 e 2021, emitida cada unha por importe de 4.948,80 euros e prestar aprobación ás facturas comprendidas na relación número 101, dúas facturas emitidas por importe total de 365,79 euros. Segundo, que se elaboren por parte dos servicios de intervención os documentos contables de recoñecemento das obrigas e terceiro, que os documentos de recoñecemento da obriga se pasen aos servicios de tesourería para que se abonen de conformidade coa normativa de aplicación e coas disponibilidades da corporación. Grazas, alcalde. Gracias, Paula. Bueno, abrimos o turno de intervencións. Presidente da Comisión de Facenda, Xulio Barreiro. Sí, vamos a ver, se trata un expediente de recoñecemento de crédito de dúas facturas, bueno, da aportación á Mancomunidade de Terras de Pontevedra correspondentes aos exercicios 2020 e 2021 por 4.948 euros e unha factura de Perclas de 365 euros que hubo unha confusión aí coa súa presentación e que hai crédito no orzamento municipal co cal o recoñecemento se fai con financiación do propio orzamento. Ben, gracias, Xulio. Abrimos turno de intervencións e se os portavoces solicitan o turno de intervención. Abrimos turno. Silvia. Hola, sí, boa tarde. Escoitadesme ben? Sí, perfecto, sí. Nada, explicou no Xulio, non se entendía moi ben. No. Facía referencia que son pois unhas cotas de anos atrasados da Mancomunidade de Terras de Pontevedra que hai que abonar. Está aprobado por unanimidade na Comisión de Facenda e votamos a favor. Gracias, Silvia. Turno de Partido Socialista. Gregorio. Sí, desculpar un segundo. O salón de plenos escoítase vos entrecortado e non se vos entende nada tampouco. Sí, non se escoita, non se escoita ben. Moi distorsionado, entrecortado, hai moi mal son. Sí. Escoitase mellor agora ou non? Non se escoita igual, e a Xulio tamén se lle escoitaba moi deficiente. Sin embargo, aquí a Silvia escoitábase ben. Ahora mellor, alcalde. Vale, están... Eu creo que o meu problema tamén o resolvín. Se oye mellor agora? Sí. Algo mellor, sí. Vale, ok. Bueno, a ver se podemos continuar co turno. Tiña Gregorio. A Gregorio aquí se escoitaba ben. Sí, a ver, nada, está explicado. Non teño nada que engadir. Gracias, Gregorio. Portavoz do Partido Popular. Nada, nos mantemos a votación da comisión. Vale, entón
A comisión foi un voto unánime, entendí, non, Paula? Entón, queda aprobado, pasamos ao seguinte punto. Ben. Punto número 3 da orde do día, asunto 4938, expediente 1102-2020, segunda prórroga do contrato de aluguer de local en Avenida Seara, San Xoán, con Telefónica de España, Sociedade Anónima Unipersoal. Expediente elevado á consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 17 de novembro de 2021. Ben, salvo indicación en sentido contrario, darase lectura extractada ao ditame adoptado pola Comisión Informativa en dita sesión. E así, non producíndose debate ningún, sometido a votación ordinaria e por unanimidade de votos dos 10 membros presentes telemáticamente, a Comisión Informativa acordou ditaminar favorablemente o asunto e propor ao Pleno a súa aprobación nos seguintes termos. Primeiro, prestar aprobación á segunda prórroga do contrato de arrendamento de local situado na planta baixa dereita, entrando rotulada con número 29 baixo na Avenida Seara, San Xoán, con Telefónica de España e Sociedade Anónima Unipersoal polo período comprendido entre o 1 de xaneiro e o 31 de decembro de 2022 e segundo, dar traslado á entidade interesada con indicación do réxime de recursos. Grazas, alcalde. Gracias, Paula. O acordo da Comisión é favorable a todos os grupos, no obstante, abrimos turno ao presidente da Comisión de Facenda. Sí, se trata de facer unha prórroga por un ano, polo ano 2022, do local que hai na Seara alugado a Telefónica. Ese contrato ten un arrendamento de 600 euros mensuais e, bueno, ahora está un pouco superior porque se foi aplicando os IPCs correspondentes, o deste ano do 0,5%, e se trata de prorrogarlo por un ano máis, por un importe de 6.293 euros. Ben, gracias, Xulio. Continuamos, Silvia. Sí, nada máis que engadir, alcalde. Gracias. Gregorio. Sí, nada que engadir. Gracias. Ángel. Ben. Mantemos o mesmo voto. O voto favorable de todos os membros da corporación. Pasamos ao seguinte. Entón, por unanimidade de votos. Unanimidade, sí. Punto número 4 da orde do día, asunto 4939, expediente 461-2021, regulamento polo que se aproban os criterios para a prestación de servizos en réxime de teletraballo no Concello de Poio. Expediente elevado á consideración da Comisión Informativa de Facendas, Gobernación e Contas en derradeira sesión realizada con data 17 de novembro de 2021. Pois exactamente igual que nos puntos anteriores, salvo indicación en sentido contrario, darase lectura extratada ao ditame así adoptado pola Comisión Informativa. A Comisión, en votación ordinaria, polo voto favorable dos 11 membros presentes telemáticamente, dictamina favorablemente o asunto, propoñendo ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, prestar a aprobación inicial ao regulamento polo que se aproban os criterios para a prestación de servizos en réxime de teletraballo no Concello de Poio. Segundo, someter o texto aprobado inicialmente á información pública mediante anuncio que se publicará no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra e taboleiro de anuncios do Concello polo prazo de 30 días. E terceiro, de non presentarse alegación ou reclamación ningunha, o mesmo entenderase aprobado definitivamente debendo de publicarse o texto íntegro no Boletín Oficial da Provincia. Gracias, alcalde. Gracias, Paula. Ben, abrimos o turno de intervención. Sí. Presidente da Comisión. Sí. Sí, Pepe. Se me permite, alcalde. Sí.
Vale, o obxecto do presente regulamento é regular o servicio da mobilidade non presencial mediante a fórmula de teletraballo no Concello de Pollo naqueles postos susceptibles de ser desempeñados nesta modalidade. O seguinte regulamento, pois, basicamente, os importantes son o artigo 4 e o artigo 5, onde se desenvolven requisitos para o desempeño do teletraballo, que teñen que estar nunha situación administrativa de servicio activo, lóxicamente, e desempeñar un posto de traballo susceptible desta modalidade non presencial, como tramitación de expedientes, elaboración de informes, asesoría, etc. En todos os casos, tamén se contempla neste regulamento que poderá ser o sistema de teletraballo naqueles momentos en que as circunstancias sanitarias como as que estivemos hasta agora ou as obras no Concello que estuvemos hasta escasamente uns días, tamén podían ser de forma circunstancial se así o aconsellan. Tamén se regula a revisión, a suspensión temporal, a modificación, o porcentaxe mínimo de traballos presenciais, os criterios preferentes de autorización, cando concorresen varios empregados ou empregadas que desesen prestar o servicio mediante xornada non presencial de teletraballo na mesma unidade e son executadas aos acordos, tamén non contempla, e o procedimento de autorización que orientativamente pois, o servicio ten que estar garantizado nun mínimo de presencialidade. Neste caso, adoptamos cos sindicatos un mínimo de 2 días de forma de teletraballo na semana e 2 días de forma presencial. Ese é o 40%. En ningún caso, depende das excepcionalidades do mes, en ningún caso podrá superar o 50% das jornadas laborais mensuais. Eso pode darse cada certo tempo, en 12 cada meses, pero bueno, está contemplado tamén. E, como dixo antes a secretaria, a idea é que entre en vigor os 15 días na súa publicación do BOE unha vez aprobado en este pleno. Eu creo que o teletraballo é algo que ven para quedarse. O Estado español aprobou nun 50%, a Xunta creo que anda entre o 40 e o 50 tamén, e, bueno, pois nós aí na modernidade dos novos tempos para as administracións públicas. Gracias, Pepe. Continuamos co turno de intervencións. Silvia. Sí, xa votamos a favor na Comisión de Facenda e mantemos o mesmo voto. Ben, gracias. Gregorio. Sí, votamos a favor, como ben se di, hai que regulalo porque é unha cuestión imperativa. Hai unha norma estatal que xa regula as condicións mínimas de funcionamento e hai que establecer unha normativa municipal que lle dé forma e que lle permita adaptar as nosas necesidades concretas. O teletraballo ten moitas ventaxas de cuestións de conciliación e maior flexibilidade de horarios, reducción de maior productividade, ten unha serie de ventaxas, ademais de, sobre todo, que permite unha flexibilidade e unha adaptación que non permite o traballo presencial. En calquer caso, sempre é voluntario e ten que estar regulado por unha serie de condicións. Hai que cumprir uns criterios que veñen establecidos, co cual, creemos que a normativa se axusta perfectamente aos intereses do Concello no sentido de garantizar as prestacións. Polo tanto, xa votamos a favor e estamos de acordo con a normativa que se propón. Gracias. Ángel. Si, nos habíamos preguntado na comisión, según nos explicou o concelleiro que había un acordo cos traballadores, nos, en principio, se existe un acordo entre todas as partes implicadas, pois non, sin ningún problema, vamos a votar a favor. Ben, gracias. Enténdese aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto. Paula. Ben. O seguinte punto na orde do día, punto número 5, asunto 4940, expediente 3016-2020, solicitud de bonificación sobre o imposto de construccións, instalacións e obras por obras interiores en vivenda en Rúa 22 con Barro.
Alcalde, dábase conta por comunicación remitida a todos os concelleiros e concelleiras que este asunto non foi consensuado e, ademais, debe de ser retirado por incluirse por erro na orde do día da correspondente sesión de pleno. Creo que os portavoces, os concelleiros oístes o que a secretaria plantea e se retira este punto de orden do día, quedará para a próxima sesión. Gracias, Paula. Grazas, alcalde. Ben. O seguinte punto, incluído na orde do día, punto número 6, asunto 4941, expediente 3252-2020, adenda pola que se modifica o convenio de colaboración asinado entre o Instituto de Estudos do Territorio da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, a FEGAM, e os concellos de Arteixo, A Coruña, Narón e Poio para a obtención de imaxes aéreas de alta resolución xeo referenciadas. Asunto sometido á consideración da Comisión Informativa de Urbanismo en sesión ordinaria realizada con data 9 de novembro de 2021. Salvo indicación en sentido contrario, darase lectura extractada ao ditame así adoptado pola indicada Comisión Informativa. En atención exposto, elevase a consideración do Pleno pre ditame da Comisión Informativa de Urbanismo a seguinte proposta de acordo. Ben, esta proposta foi elevada, como xa dicía previamente, a consideración da Comisión Informativa de Urbanismo que en sesión de 9 de novembro de 2021 en votación ordinaria e polo voto favorable dos concelleiros e concelleiras presentes, telematicamente adoptou o seguinte ditame: informar favorablemente a proposta de adenda nas condicións indicadas na proposta do concelleiro delegado de Urbanismo e promoción económica. Alcalde, non sei se queredes que dé a lectura a cales son esas condicións ou ben o propio concelleiro delegado pasará a examinalas. Sí, abrimos en torno, Gregorio. Sí, a ver, é unha cuestión moi sinxela, é simplemente unha adenda que o que pretende prorrogar o plazo para executar desde os estudos do territorio da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda. Se nos mandou unha comunicación dicindo que, polas dificultades que tiña a empresa para abordar o vuelo, plantexaban a prórroga dun ano a maiores. Entendemos que é razonable e a proposta é modificar o convenio que firmamos no seu momento para incluir ese ano a maiores para a entrega do traballo. E logo tamén, unha cousa máis como consecuencia desto, a dotación económica pasa do 2021 ao 2022 nos orzamentos da Xunta. Polo tanto, nos parece ben e non temos nada que obxectar, simplemente iso. O convenio aquel que firmamos hai un ano, prorrogalo un ano máis para que teñan tempo suficiente para entregar o traballo, que é un traballo complexo, moi técnico, e que entendemos que vai a contribuir para os nosos servizos técnicos de maneira notable para a redacción de proxectos, seguimento do noso territorio, para control do propio espazo físico do noso concello, e creemos que é unha ferramenta moi útil e estamos desexando que por fin se resolva e se nos entregue este vuelo, porque a verdad que é unha documentación que nos fai moita falta. Gracias, Gregor. Abrimos turno de intervención. Silvia. Sí, explicouno perfectamente o concelleiro de Urbanismo. Trátase desta adenda e un pouco máis que engadir. Marga. Non hai máis que engadir por esta parte. Sí, Ángel. Nada, xa habíamos votado que cando a outra vez que viñera a pleno, nada, estamos a favor, sin problema. Ben, apróbase tamén por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto.
A orde do día, asunto 4942, expediente 3401-2018, reversión de terreos en Chousa, Combarro e Peirao do Covelo en Samieira. Ben, expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Urbanismo en sesión ordinaria realizada con data 23 de novembro de 2021, no que igualmente darase, salvo indicación en sentido contrario, lectura extractada, no que se informaba favorablemente polo voto favorable da maioría presente a proposta que ven recollida nos informes do enxeñeiro municipal e no de secretaría, e con respecto ao Covelo está perfectamente recollido no informe onde se di que mentras non se execute o proxecto comprometido para a zona de Covelo nos términos en que está comprometido, non vamos a admitir a transferencia de ese espazo. Desa zoa portuaria, polo tanto, si admitimos o de Combarro, pero non admitimos o de Covelo, e nos gustaría que o ditame quedara recollido neses términos. Faise constar que por solicitude de dona Rocío Cochón, en representación dos concelleiros e concelleiras do Partido Popular que se absteñen en relación a Covelo, en que en relación a Chousa votan a favor como presentamos unha moción no pleno municipal no mesmo sentido. Este mesmo asunto elevouse con data do día de hoxe, con data 30 de novembro de 2021, novamente a Comisión Informativa de Urbanismo por urxencia, no que o presidente aclara que será elevada a consideración de pleno unha proposta modificada do ditame adoptado anteriormente por esta Comisión Informativa. Entón abrimos ese turno. Gregorio, concelleiro de Urbanismo. Sí, a ver, o que se plantexou no pleno é que no acordo de Comisión de Urbanismo se había feito referencia a que a transferencia se fixera mediante a figura de concesión. Por un erro. Queremos que a figura correcta é a de cesión gratuita. No pleno de 2018 habíamos acordado por maioría de todos os grupos remitir ao Estado e á Xunta de Galicia a visión do noso Concello, o plantexamento de que a Plaza da Chousa, tal e cual había perdido as condicións de zona portuaria, que xa era unha plaza que utilizaban os veciños para actividades máis propias da propia vivencia do pobo e non tanto pola actividade portuaria, declarar a transferencia desa titularidade ao Concello de Pollo coa intención de facer un uso moito máis áxil, non ter que estar solicitando autorizacións e demais. Foi comunicada tanto desde o Ministerio de Transición Ecolóxica como de Portos de Galicia un informe onde nos piden que nos posicionemos sobre esa cuestión. Entón, adoptamos en Comisión de Urbanismo unha serie de acordos, pero exactamente o que pretendemos é modificar aquilo que se transfería mediante concesión. Porque a concesión o que nos obriga é a seguir pedindo autorizacións, é dicir, se pasa a transferencia ao dereito de uso, pero calquera actividade que fagamos ali sería necesario seguir pedindo autorizacións. Por lo tanto, pedimos exactamente que se transfiran nos términos que foi acordado no pleno por unanimidade do ano 2018. Entón, o que en definitiva plantexamos é a desafectación dese espazo e a posterior posta a disposición do Concello de Pollo mediante a cesión gratuita. É un trámite máis complexo, pero entendemos que é o proceso correcto, non? Por lo tanto, solicitar o expediente de desafectación dos terrenos que ocupa a Praza do Peirao da Chousa e, posteriormente, desde o Ministerio de Facenda, solicitar a cesión gratuita de dichos terrenos ao Concello de Pollo. Isto todo é posterior á declaración de innecesariedade, que é exactamente o que estamos facendo, tanto desde Portos de Galicia como dende o Concello con este trámite inicial. E logo, tamén, desde Portos de Galicia, se fai referencia á zona de Covelo, non? Donde esa frente costeiro
que actualmente ten un uso portuario e está adscrito a Portos de Galicia, nos dicen tamén de que valoremos a posibilidade de que sea transferido ao Concello de Poio. E nós o que plantexamos, o que plantexan os propios informes técnicos, e o que plantexamos desde o noso posicionamento político é que non vamos a asumir a transferencia dese vial, dese frente costeiro, mentres non se execute o proxecto que está comprometido de mellora e urbanización do frente costeiro de Covelo. Entón, queremos tamén facelo constar porque tamén é un requerimento que fai o propio Portos de Galicia nesa comunicación que nos fan chegar ao Concello de Poio. Gracias, Gregorio. Abrimos un turno de intervencións. Silvia. Sí, este é un expediente que, como decía Gregorio, ven xa do mandato anterior, penso que foi en 2018 cando se iniciaba este expediente solicitando a desafectación da zona de, bueno, un pouco máis amplo, pero da zona da Praza de Chousa, por considerar que tiña un uso máis social ou de outro tipo, que non era tan exclusivamente uso portuario, por eso se pedía esta desafectación e do que se trata é continuar con ese trámite. Non estamos totalmente de acordo en que esta oportunidade que ve Portos de Galicia para incluir nese mismo paquete tamén a zona portuaria de Covelo, pois non procede. Hai un convenio que pode ser máis de 12 anos que está comprometido un investimento tanto coas zonas portuarias de Raxó como de Covelo, do que non se executou ningún 5% do total que había comprometido e por escrito co Concello de Poio, e aí esa débeda histórica que ten Portos de Galicia con Poio non vamos a deixar de reclamala. Polo tanto, consideramos que non é oportuno neste momento desafectar tamén a zona de Covelo e, polo tanto, votamos a favor da proposta nos termos que se recollen. Nada máis. Perdonar. Gracias, Silvia. Marga. Pode explicar o alcalde, pero, bueno, por competenza, eu sei que quere tomar a palabra Xulio, por patrimonio. Ben, Xulio, tes a palabra. Se trata, como explicou Gregorio, de pedir a reversión dunha zona que está afecta a portos, pero que non ten actividade portuaria prácticamente desde sempre, desde que recordamos. Por lo tanto, fundamentalmente, a esplanada de Chousa e parte do aparcamento que hai no paseo marítimo que se pide esa reversión para que se poida facer uso del sin os impedimentos ou sin ter que ter as autorizacións que son preceptivas mentre sean competencia de portos. O trámite conleva que isto teña que revertir primeiro a costas do Estado e que despois costas do Estado desafecte esa zona tamén que forma parte xa da malla urbana de Combarro e poder facer un uso del como espacio público. En isto estamos todos de acordo, isto xa se iniciou no ano 2018, ven agora esta, digamos que, refrendar de novo que xa se solicitou no ano 2018 por solicitude de Portos de Galicia. E, bueno, por último, non estamos de acordo, evidentemente, co endoso que trata de facernos Portos de Galicia coa zona de Covelo, que está evidentemente degradada, que había uns compromisos de actuar sobre ela e que tratan de, por dicirlo vulgarmente, escurrir o bulto e pasarnos a nós a pelota. É dicir, evidentemente non, é dicir, somos vós, pero non tontos, e, polo tanto, non é que non nos interese esa zona, pero como calquera administración fai nestes casos, se acondiciona a zona e o Concello, polo tanto, despois a recibe con todo o trámite que ten eso, que supoño que será, igual que en Combarro, pasar previamente a costas e que costa o desafecte para o uso público. Nada máis, me facer a apreciación de que fixo Gregorio, que na comisión en onde se dictaminou este asunto se falaba de concesión e evidentemente non é nos o que pretendemos
unha concesión, sino de ter a cesión para o uso libre e público completamente desas zonas. Nada máis. Gracias, Xulio. Continuamos o turno de intervencións. Ángel. Sí, alcalde. Sí, Rocío. Gracias. Boa tarde a todas e a todos. Dende o Partido Popular, en relación a este asunto, en relación á desafectación da Praza da Chousa, estamos absolutamente de acordo. De feito, o expediente incorpora unha moción do noso grupo presentada en outubro de 2018 neste mesmo sentido, xa que nos fixemos eco no seu día da petición da veciñanza, dun sentir común de todos, non? De que a Praza da Chousa trátase de un lugar de convivencia para os veciños de Combarro, de descubrimento e de desfrute para os miles de turistas que nos visitan cada ano. Por eso, continuamos, estamos de acordo en continuar o expediente administrativo para fructificar nesa desafectación, nesa reversión da praza para uso e disfrute de todos. En relación a esta vertente do peirao de Covelo, dicir, agora aproveitamos para decir que nos sumamos á votación co sentir da corporación. Gracias, no mesmo Rocío. sentido. Eso é todo. De acordo. Ben, creo que queda explicado, queda recollido o que o sentir do acordo, non, Paula? Polo tanto, o acordo é unánime. Pasamos ao seguinte punto. Ben, de acordo. Gracias, Paula. Grazas, alcalde. Punto número 8 da orde do día. Asunto 4943, expediente 3348-2021, moción conxunta polo 25 de novembro, Día Internacional pola Eliminación da Violencia contra as mulleres. Moción elevada a consideración da Comisión Informativa de Educación, Cultura e Deportes en sesión ordinaria realizada con data 17 de novembro de 2021. Alcalde, tratándose desta moción consensuada, non sei se quere que se dé a lectura extrazada tamén o ditame, que se explique por parte da Consellería de Área. Bueno, podemos abrir un turno de intervencións, se vos parece. Sí, perfecto. Sí. Si estamos de acordo. Sí, de acordo. Silvia. Ben, nós como Concello, no ámbito das nosas competencias, temos un papel fundamental na prevención da violencia de xénero e tamén na información, no asesoramento e na protección ás mulleres vítimas e tamén aos fillos e fillas destas mulleres. É moi necesario que, dende todas as administracións públicas, máis aínda dende a administración local, acheguemos todos os medios que estén ao noso alcance para combater e para erradicar as violencias machistas. Sempre decimos, porque é verdade, que o asesinato é a manifestación máis extrema, pero que no día a día son moitas e son moi diversas todas as violencias que veñen sufrindo as mulleres. Para afrontalas, pois é necesario recoñecer a grave fenda de xénero que existe en moitos ámbitos, no familiar, no social, no educativo, por suposto no económico e no cultural tamén. Tamén é imprescindible erradicar as causas que están detrás destas desigualdades. E para iso temos que levar a cabo políticas públicas que sean efectivas para erradicar as violencias e para promover a igualdade. Temos que ter un traballo constante. Por iso, o Concello de Poio debemos a seguir tendo como prioridade a erradicación da violencia machista e, ademais, destinar recursos suficientes para poder traballar na eliminación. Neste sentido, hai que valorar tamén o consenso unánime que se acadou entre todos os partidos políticos da corporación, esa unanimidade en que a loita contra a violencia sobre as mulleres necesita do traballo conxunto de todas as forzas políticas, como decía,
Froito dese consenso foi que propuxemos un único texto, un texto conxunto para traer a aprobación neste pleno. É un texto pois bastante extenso porque propoñemos moitas medidas que consideramos todas necesarias para seguir a traballar na eliminación da violencia e que o estruturamos en tres bloques. Un, instar o Goberno de Estado a desenvolver as medidas do Pacto de Estado contra a violencia de xénero, en concreto, nesta ocasión, o eixo 8, que fai referencia á violencia sexual, que foi na que nos quixemos enfocar este ano. Despois, impulsar un marco normativo orientado á abolición da prostitución, solicitar da Federación Española de Municipios e Provincias que leve a cabo un estudo xurídico sobre que reformas se poden implantar nas ordenanzas municipais para acabar coa tolerancia na publicidade dos servicios sexuais. Despois, instar tamén o Goberno de Estado a actualizar o Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero para buscar o maior consenso político e social posible. Despois tamén instamos a Xunta de Galicia a que incremente os recursos económicos para loitar contra a violencia de xénero no proxecto de orzamentos do vindeiro ano, de forma que cheguen polo menos a un 1% do total e que así poida haber recursos suficientes. Tamén ampliar as prazas nas casas de acollida para as mulleres vítimas e a reforzar a rede de centros de información ás mulleres e tamén a dotar de máis medios humanos e materiais o cadro de persoal dos TIM que asumen moitísima carga de traballo. Despois tamén a promover a formación necesaria entre o persoal municipal e a poñer en marcha mesas de coordinación para mellorar esa coordinación entre as institucións contra a violencia de xénero. Despois, por último, tamén unha serie de medidas nas que instamos o Concello de Poio a impulsar dentro das nosas competencias que as políticas municipais teñan tamén como obxectivo a abolición da prostitución, a manter a loita contra a violencia de xénero como unha das máximas prioridades dentro da axenda política local e a ratificar o compromiso firme cos dereitos das mulleres, erradicar calquera tipo de violencia machista e tamén a combater os discursos negacionistas e os posicionamentos políticos que negan que exista a violencia de xénero ou que rexeiten as políticas públicas para a súa erradicación. Logo, xa por último tamén, ese compromiso que nos obrigamos a corporación ano tras ano, que é o de facer ese pronunciamento público contra toda forma de violencia sobre as mulleres, contra a pasividade cos comportamentos machistas, tamén en expresar o apoio á campaña coordinada polo CIM, que este ano foi a campaña Man a Man contra as violencias, a que xa finalizou o pasado domingo, e na que convidábamos o conxunto da cidadanía a formar parte da responsabilidade colectiva de que Poio sea un municipio libre de ningún tipo de violencia sobre as mulleres. Gracias, Silvia. Continuamos o turno de intervencións. Sí, Gregorio. Bueno, unha vez máis o PSOE se suma ao chamamento de Nacións Unidas para conmemorar o 25 de novembro como Día Internacional de Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Bueno, ratificar o noso compromiso, rechazo, absoluto apoio e celebramos que haya consenso nesta moción onde todos os grupos estamos de acordo en defender os mesmos principios. Leo no que, dende o ano 2003, foron asesinadas máis de 800 mulleres, co que é unha lacra ao que temos que profundizar e abordar con seriedade, con rigor. A violencia de xénero se dirixe á muller polo feito de ser muller, porque os seus agresores o consideran pois unha persoa carente de dereitos ou de respeto ou de capacidade de decisión, non? É unha cuestión de concepción da sociedade, de percepción, que fai que se vexa a muller como un elemento inferior. Isto hai que rebatilo con educación, con posicionamento firme dos grupos políticos, con políticas activas que funcionen neste sentido para facerlle frente. Nese sentido, sempre estaremos loitando precisamente para alcanzar a igualdade entre homes e mulleres, a igualdade real.
Para iso é importante pois, dotar de políticas, dotar de orzamento, poñer a disposición mecanismos que permitan eliminar esas diferencias, facer que teñan acceso en igualdade de condicións aos mesmos postos as mulleres que os homes, porque vemos que hai unha discrepancia entre a realidade das, por exemplo, carreiras universitarias que son maiores ás licenciaturas de mulleres, e vemos que nos postos de decisión moitas veces siga habendo unha enorme maioría de homes, non? Con porcentaxes aplastantes. Non? É importante romper ese teito de cristal para que a muller acceda en condicións de igualdade e nas mesmas condicións co home, non? En función das capacidades e dos méritos. E nada máis, simplemente pois, felicitarnos de que todos estemos de acordo e vayamos man a man nun asunto tan relevante e importante, máxime nestes momentos onde algúns partidos políticos cuestionan a legitimidade e o dereito da muller a vivir en condicións de igualdade con... Gracias, Gregorio. Marga. Sí, bueno, pois dende o BNG que decir, non? Que nos facemos, que partillamos cada un dos puntos que se recollen nesta moción. Evidentemente é moi importante a implicación e a participación de todas as administracións, dotar dos recursos suficientes, sobre todo a educación, porque creo que é a ferramenta que nos axuda a previr, a facer unha sociedade máis igualitaria, e logo despois tamén, pois, efectivamente, dotar os xulgados de recursos necesarios, dotar os corpos de seguridade de recursos necesarios, porque tamén temos que invertir na atención, na formación e logo na ocupación pois de todas esas mulleres que sufren o maltrato. Evidentemente, pois seguimos lamentando enormemente pois que se sigan sumando mulleres á lista de asesinadas, moitas tamén víctimas ou que sufren a violencia vicaria. Entonces, bueno, evidentemente é un día de reivindicación, pero tamén de decir alto e claro que temos que terminar con esta lacra que sigue matando as mulleres. E como ben decía antes, iso tamén pasa por a educación, por educar na igualdade. E para iso, pois tamén é importante, creo que o decía agora Gregorio, no? Falar de homes e mulleres. Evidentemente, hai unha loita feminista, hai unha loita por rematar por todos os micromachismos, pois todas as accións e todas esas condutas que siguen sen dar á muller o lugar que ten que ter na sociedade, siguen sen permitir unha igualdade real, e por iso nesta loita pois tamén é moi necesario que se sumen tamén os homes, porque para poder alcanzar esa igualdade que todos queremos, evidentemente pois tamén necesitamos da complicidade deses homes que demanden, que efectivamente que detecten e que reivindiquen, ao igual que o facemos as mulleres, a necesidade dunha sociedade máis igualitaria, unha sociedade máis real, en a que algún día pois non teñamos que estar lamentando que sumamos máis mulleres a unha lista de asesinadas, non? Nada máis. Gracias, Marga. Continuamos el turno de intervencións polo Partido Popular. Hola, buenas noches a todos y a todas. Sí, hola, Merche. Como no podía ser menos, estamos orgullosos de haber llegado a un acuerdo, porque este es un tema que nos afecta a todos. Pero además de las mujeres asesinadas, creo que este año los que tenemos que tener una mención especial es con el alto número de violaciones que hemos padecido, porque en el fondo lo padecemos todos y todas. Ver sufrir a esas familias y a esas niñas, porque por desgracia la edad oscila entre los 14 y 18 años, y sus violadores, por desgracia, no pasan de los 30 y muchos de ellos son menores de edad, tenemos ahí también un caldo de cultivo muy importante y muy peligroso. Tenemos que tener todos y aunarnos para conseguir, y como decía Marga, una base educativa lo suficientemente buena, lo suficientemente fuerte, para que estas conductas no se vuelvan a repetir. Porque estos violadores menores o jóvenes pueden ser los maltratadores del futuro. Podemos todos los años pedir más presupuesto, podemos decir que nos impliquemos todos, pero verdaderamente si nos centramos solo en pedir, solucionamos medianamente aquellas conductas que ya han sido hechas, pero nos olvidamos un poco de la matriz de donde vienen todas ellas. Tenemos que dar ejemplo.
empezando por aquí, por nosotros, porque creo que todos somos el reflejo de la sociedad que queremos tener y el reflejo para nuestros jóvenes, que creo que son en el fondo los grandes olvidados y además los que están mediatizados con los móviles, con la prensa, con internet, y que verdaderamente ese es su mundo. Y muchas veces no sabemos qué parte de ese mundo pertenece a ellos mismos o están influenciados por los demás, que le llevan a tener conductas que por desgracia destrozan la vida de las mujeres y a una temprana edad que a lo mejor no vuelven a ser unas mujeres normales nunca. Por favor, tenemos que ser conscientes todos y tenemos que aunarnos siempre en cuestiones como estas. Ni una mujer más asesinada, pero tampoco ni una mujer más violada. Gracias. Gracias, Merche. Gracias. Bueno, entendo que hai un acordo unánime, o cal os debemos felicitar por eso. Entendo logo que non hai xa ni unha mínima discrepancia a este respecto. Creo que todos somos conscientes do problema e, polo tanto, temos que facer frente a él. E, polo tanto, recóllese isto como un acordo da corporación e que o Concello de Pollo, pois, deseamos, queremos e loitaremos para que sea un espacio libre de machismo, non? Así se recolle o acordo. Gracias. Continuamos a orden do día. Gracias, alcalde. Punto número 9 da orde do día, asunto 4944, expediente 3202-2021, moción do Grupo Municipal do Partido Popular para a supresión e devolución do imposto das plusvalías. Moción elevada á consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas con data 17 de novembro de 2021, adoptándose o correspondente ditame do que alcalde darase igualmente lectura extractada. Pois ben, rematado o debate, a comisión en votación ordinaria por 5 votos a favor do Partido Popular e 6 abstencións do Bloque Nacionalista Galego, do Partido Socialista e do Grupo Mixto Avante Pollo, dos membros presentes física e telemáticamente ditaminou favorablemente o asunto, propoñendo ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, prestar aprobación á derrogación da ordenanza das plusvalías e a supresión deste imposto e segundo, prestar aprobación á devolución das liquidacións pagadas polos veciños dende o ano 2017, data a primeira sentenza do Tribunal Constitucional. Ben, con posterioridade á adopción do correspondiente ditame, achégase ao expediente con data 25 de novembro de 2021, estando a disposición de todos os concelleiros e concelleiras integrantes do Pleno o informe emitido por parte da Intervención Municipal. Grazas, alcalde. Ben, abrimos un turno de intervencións. Sí, boas tardes, alcalde. Boas tardes. Boas tardes, veciños e veciñas. Bueno, desde o PP de Pollo, primeiramente para introducir esta moción, queríamos explicarvos que nós sempre optamos por suprimir este imposto das plusvalías. Non é ninguna novidade que traigamos unha moción falando sobre este imposto. Así tamén, ademais, o incluímos no noso programa electoral, que ademais foi apoiado maiormente de forma ampla pola veciñanza de Pollo, xa que sempre entendimos, este grupo municipal, sempre entendimos que as plusvalías é un imposto injusto. E agora, a novidade, ademais, é que o propio Tribunal Constitucional reforza aínda máis o noso plantexamento inicial. E por que decimos isto? Aproveitamos a recente sentenza do Tribunal Constitucional 182/2021, do 26 de outubro, que se emite en resposta a unha cuestión de inconstitucionalidade, que o que declara esta sentenza é inconstitucional o cálculo das plusvalías. E por iso, polo que de novo, traemos unha moción a este pleno, xa que trouxemos varias mocións para suprimir este imposto das plusvalías, imposto que é potestativo para os concellos, é dicir, poden cobralas ou non cobralas. Hai que recalcar que hai concellos gobernados polo Partido Socialista, gobernados polo Bloque Nacionalista Galego e gobernados polo Partido Popular que a suprimiron, como por exemplo Tui ou Forcarei, están suprimidas, e Pollo, o
primeiro o bipartito e despois, coa chegada de Avante Pollo e Partito, nunca aceptaron as nosas, nunca votaron a favor das nosas mocións. Pero agora traemos un respaldo que entendemos que é definitivo, que é unha sentenza do Tribunal Constitucional que declara inconstitucional o artigo 107.1, o artigo 107.2, o artigo 107.4, por lo tanto, o que está declarando inconstitucional é o cálculo deste imposto insusto. E ademais, como xa viñamos advirtendo do Partido Popular, é un imposto confiscatorio. E así tamén o di o propio Tribunal Constitucional. Entón, podemos afirmar que o Concello de Pollo, cobrando as plusvalías, estuvo confiscando os cartos dos veciños e das veciñas de Pollo. Isto é un feito, non o di o Partido Popular, o di o Tribunal Constitucional. Ben, en relación cos datos das plusvalías, brevemente, decir que tampouco é normal que o Concello de Pollo teña previsión de cobrar 125.000 euros de plusvalías e acabe cobrando 309.000. Tampouco é normal que o equipo de goberno calcule cobrar unha cantidade e ao final cobre ou 200% máis desa cantidade. E tampouco é normal que existan veciños en Pollo que estén pagando 1.000 euros, aproximadamente, de media, 1.000 euros por liquidación, 3.000, 9.000, e este ano, por exemplo, fai pouco que nos chamaba un veciño, 25.000 euros. Pero ademais, temos outra familia moi coñecida por todos estes grupos políticos, porque, literalmente, porque é unha desgraza na que pode caer arruinada unha familia, petou nas portas case chorando porque son 60.000 euros de liquidación por herdar, simplemente por herdar unha propiedade. Eso está pasando en Pollo, eso está arruinando a familias de Pollo. Nos traemos esta sentenza aquí con esta moción precisamente para pedirlle ao equipo de goberno dúas cousas. Primeiro, dunha vez por todas, a derogación da ordenanza da plusvalía, que ademais, ahora mismo é ilegal, en palabras do propio Tribunal Constitucional, e a supresión deste imposto. E no punto 2, o que pedimos é a devolución das liquidacións pagadas polos veciños desde o ano 2017, que é a data da primeira sentenza ata hoxe. E ademais, para pedir esta devolución das liquidacións pagadas a todos os veciños e veciñas de Pollo, o que facemos é apoiarnos nunha sentenza do xulgado contencioso número 1 de Pontevedra, que é moi recente, a un veciño de Sanxenxo, que emitiu a primeira sentenza na que se aplica o novo criterio do Tribunal Constitucional respecto ás plusvalías, e di claramente o seguinte: todas as liquidacións do tributo por devengos ou anteriores ao 10 de novembro de 2021 deben declararse nulas de pleno dereito, con independencia de se houvese incremento de valor ou con independencia de que houvese disminución do valor catastral. O juez é claro, ditúa a sentencia. Os políticos o que temos que facer é acatar as decisións judiciais e favorecer na medida do posible os veciños. E os veciños e as veciñas de Pollo merecen que o equipo de goberno, que o tripartito, lle devolva os cartos que lle confiscaron, que lle devolva os cartos que lle cobraron por unhas plusvalías que son declaradas inconstitucionais. E por iso traemos esta moción e esperamos que dunha vez por todas ter o apoio dos todos os grupos da corporación. Moitas gracias, alcalde. Gracias, Sergio. Continuamos o turno de intervención. Abrimos turno. Silvia. Sí, pues efectivamente o PP leva presentadas varias diversas mocións en referencia a este imposto. Hai que mencionar tamén que precisamente a principios deste mesmo ano este goberno aprobou unha modificación da ordenanza para poder aplicar bonificacións que no caso das herdanzas chegan ata o 95%, tamén unha outra bonificación que é unha reducción do 50% para aquelas rendas que son inferiores aos 30.000 euros anuais, modificacións nas que, por certo, o PP finalmente abstívose na aprobación definitiva. No caso concreto da moción que tratamos hoxe, hai que deixar ben claro, pese a que Sergio Pereira na súa exposición sí que fixo fincapé no propio texto da moción, afirmades que se declara inconstitucional a plusvalía, cando o pleno do Tribunal Constitucional o que declara é a inconstitucionalidade e nulidade non do imposto da plusvalía,
senón do sistema obxectivo de cálculo da base impoñible do imposto, segundo se recolle na propia sentencia. É dicir, o que se anula foi a fórmula de cálculo para devengar este imposto. A todo isto é unha norma que, por certo, hai que decirlo, foi aprobada no ano 2004 por un goberno do Partido Popular con José María Aznar na presidencia do goberno e con Montoro, o mismo Montoro que despois estaría con Rajoy como ministro de Facenda de Aznar. Ademais, o que se propón nesta moción do Partido Popular no seu punto segundo que a devolución das liquidacións pagadas dende 2017 é unha ilegalidade. Tendes o informe emitido pola intervención municipal onde se informa que únicamente se declaran inconstitucionais o artigo 107 no caso de que o obrigado tributario probe que non existe incremento do valor na transmisión realizada. Nestes casos, pois, o oral, que é o organismo no que o Concello de Pollo delega a recadación deste imposto, xa estimou no seu momento as reclamacións das persoas contribuintes que xustificaron que non tiveron incremento de valor nas súas transmisións e, ademais, a sentencia do Tribunal Constitucional extraese desta sentencia que as liquidacións que no seu día non foron recorridas son firmes. Entón, atendendo os informes técnicos e atendendo a legalidade vixente, Avante Pollo vai a votar en contra desta moción, que volve ser, ademais, unha moción na que volve quedar visible a incoherencia do Partido Popular, que, como sempre, ten dúas caras e dous discursos contraditorios. Un para os concellos onde gobernan, onde aí sí que levantan a voz e reclaman que os impostos son necesarios para financiar o mantemento dos servizos públicos, e outro discurso e outra cara onde están na oposición e onde calquera cousa lle sirve para manipular e para crear controversia e confusión. Como decía, votamos en contra desta moción. Gracias, Silvia. Continuamos o turno de intervencións. Gregorio. Bueno, a ver, aquí o señor Sergio fala de un imposto confiscatorio. Un imposto confiscatorio que deseñou o Partido Popular e que foi definido no 2004 polo señor Montoro. Entón, o que é confiscatorio é unha lei que fixeron vostedes. E o que se declara inconstitucional, como ben decía Silvia, é a fórmula de cálculo. Non é o imposto, é a fórmula de cálculo. Todo o seu discurso se ven abaixo, porque fai un discurso dicindo que o que confisca é o Concello, cando o que confisca é unha lei que generaron vostedes cando gobernaban no Estado e onde hai numerosas sentencias, non hai unha sola, hai unha do 2007, outra do 2018, 2019 e agora a do 21, que declara inconstitucional determinadas fases. O goberno xa fixo unha modificación precisamente para aplicar o imposto en dous modos de valorar o imposto, cando non se obtén un beneficio, cando non hai un incremento de valor, non tería que pagar o imposto, e logo tamén se pode facer mediante unha fórmula de cálculo. Se pode facer en función da valoración do mercado inmobiliario, se pode facer mediante unha fórmula mediante coeficientes, que fai que o imposto sexa un pouco menos injusto. Todos os impostos son injustos, pero hai que establecer mecanismos de generación de impostos. Este imposto foi creado, foi modificada a lei polo Partido Popular, e o que se declara inconstitucional é unha lei do Partido Popular. Como di vostede, unha lei que é confiscatoria, que é unha vergonza e demais. Pero vostedes non fixeron nada por cambiala, e cando a fixeron tal cual está. Fala de que hai concellos socialistas que suprimiron o imposto, pero non me fala de ningún do PP que o haya suprimido. Fala dunha sentencia que condena ao Concello de Sanxenxo por un cobro da plusvalía, pero claro, o Concello de Sanxenxo non fixo o que vostedes piden nesta moción. Por que non presentan isto no Concello de Sanxenxo? Por que non solicitan que o seu partido derogue esta ordenanza? Por que ali onde gobernan non derogan a ordenanza? Por que onde vostedes teñen a posibilidade de facer o que piden aquí non o fan?
Como piden a devolución das liquidacións pagadas desde o ano 2017? Eso non lle parece unha barbaridade a vostede? Como vamos a anular un imposto con carácter retroactivo? Como é posible que vostede pida eso? Vostede sabe que eso é absolutamente ilegal, que é imposible acordar eso. Por que non fan donde gobernan? Por que veñen apoio con estos inventos facendo demagoxia sobre injustizas que generan vostedes mesmos? Nós o que podemos facer dentro do goberno e o fixemos establecer bonificacións. Establecimos bonificacións para as herdanzas, establecemos bonificacións para rentas baixas. E os impostos sempre son injustos, os impostos son impostos, claro que son injustos. E hai que intentar modulalos para que generen o menor presuicio posible. Eu entendo que unha persona que recibe unha herdanza e que de repente ten que pagar unha importante cuantía, pois ten un problema, claro que sí. Por iso decidimos bonificar nos casos das herdanzas ata un 95%. O que hai que ser coherentes e non presentar aquí cuestións que saben que, ademais de ser ilegales, que son imposibles, que non as podemos votar a favor, que son moi demagóxicas para quedar ben ante a tribuna, pero que realmente non quedan máis que neso e que o que fan é retratalos a vostedes. Todos os calificativos que vostede dirixiu ao goberno de Pollo, yo ten que dirixir ao seu partido por generar leyes tan injustas, tan lamentables, e que merecen que en 3 ocasións o Tribunal Constitucional os puxera colorados. En 3 ocasións. Gracias, Gregorio. Continuamos o turno de intervencións. Xulio. Sí, bueno, vamos a ver. En primeiro lugar, os impostos no Estado español se someten, por principio, á Lei Xeral Tributaria. E ningún imposto se pode establecer en base a criterios que vayan en contra desa normativa. E igual que a Lei Xeral Tributaria establece que os impostos non se poden establecer con efecto retroactivo, eu non podo establecer un imposto que se pague desde 1 de xaneiro deste ano, porque sería ilegal, tampouco permite que as administracións públicas devolvan de oficio impostos. Non. Non é posible. E se se leen ustedes o informe que emiteu a interventora municipal, así o establece. Eso para empezar. Que ocorre que cando un ten descoñecemento das cousas, pois é así de atrevido e afirma cousas que non son posibles. Eso sería unha prevaricación de toma e lomo. Despois falan ustedes de impostos inxustos. Eu nunca lle oín falar a vostedes dun imposto que fose xusto. Me gustaría saber cales son para ustedes os impostos xustos. Eu, polo contrario, excepto os impostos indirectos, que non creo que exista moita injusticia nelas, creo que o Estado de Dereito e de Benestar que temos hoxe aquí son gracias aos impostos. Se non existiran impostos, hoxe seguiríamos na Edad Media, en donde uns señores farían a súa recaudación, se quedarían con ela e non farían os investimentos públicos. Os impostos son necesarios, o que hai que investilos ben. Falan vostedes tamén de suprimir o imposto como se fixo, e poñen 2 exemplos, Forcarei e Tui. Home, xa por exemplos, eu podo lle dicir que en Mos, en Sanxenxo e Marín, que goberna o Partido Popular, non o suprimiron. E máis, en Marín non existía plusvalía hasta que chegou o Partido Popular. Agora si hai. Eso como exemplo. Tamén teño que dicirlle que esa plusvalía, que é un imposto tan injusto, que vostedes non fan nada, o Partido Popular, eu non estaría no BNG se estuvera en contra do que predica o BNG. Se vostedes creen que é tan injusto, por que no Parlamento non derogan esa lei, que teñen capacidade suficiente, cando menos, para poder plantear o debate? Pero moi pola contra. Lean vostedes o confidencial de onte, que os alcaldes das grandes cidades do Partido Popular tuveron unha reunión preocupados pola incidencia que vai a ter a nova normativa, entende? A nova normativa
nas arcas municipais, evidentemente, dos gobernos do Partido Popular. En Pollo non, en Pollo é ao contrario, ustedes van por libre. Efectivamente, este imposto tiña unha injusticia, que era o feito de que se cobrara cando non había plusvalía. Pero desde o ano 2017 se lle dá a opción ao contribuinte de que demostre de que non hubo esa plusvalía. E se demostra documentalmente, evidentemente, que non hai esa plusvalía, non se lle aplica este imposto. En Pollo é así. E, polo tanto, se ven aplicando xa a sentencia desde o ano 2017 que dicía que había unha injusticia no cálculo aquí. E agora temos 6 meses para establecer unha nova ordenanza. Que verémola, estudiarémola. É premeditado o que vostedes están planteando. O lóxico sería que vostedes dixeran hai que suprimir este imposto, que son 200.000 euros, evidentemente nun presuposto de 14 millóns de euros non lle vai a crear ningún burato, pero se foran ustedes sensatos e non foran uns rapaces traviesos que veñen aquí a facer gamberradas, dirían, se suprime este imposto e se sube este outro, ou se eliminan estos gastos, tamén podría ser outra das fórmulas que dixeran, pero non, usted dicirá, se elimina isto, e xa está. Non, non é así, non funciona así. Non é posible facer a devolución de imposto e nos parece que sería un absurdo non cobrar as plusvalías. Voulles dar un dato. Vaya rematando, por favor. Sí, ahora mismo. Na provincia de Pontevedra hai 34 concellos que cobran plusvalía e supoñen o 85% da poboación. O resto non a cobran. Gracias. Gracias, Xulio. Bueno, rematado este primeiro turno de intervencións, abrimos o segundo turno, o ponente da moción. Sí, gracias, alcalde. Son 3 minutos. Bueno, 3 minutos, verdad, alcalde? Sí, é o que di o reglamento, sí. Gracias. Bueno, como vemos que o tripartito, a hora de gobernar, gobernan por separado, como 3 gobernos, pero a hora de atacar o partido mayoritario da comparación que o PP, se ponse de acordo, non? Entón, vamos a utilizar esta réplica para contestar aos 3 grupos do goberno. Mire, o primeiro texto do Tribunal Constitucional contrario a este tributo ás plusvalías foi en maio de 2017. O PP, daquela no goberno de España, presidido polo presidente Rajoy, tratou de cambiar a legislación, incluso registrou a nova legislación en relación á cuantificación da cuantía deste imposto. Pero foi unha moción de censura do presidente Sánchez con Podemos, con RC e cos bilduetarras o que lastrou esta reforma. O Partido Popular sí quiso reformar isto, pero que non o deixou foi este goberno que está agora. Este goberno chega tarde. A Hacienda estatal xa contaba con informes que solicitaban que se adiantara o veto do Tribunal Constitucional. E a ministra de Hacienda, Montero, pasou de todo, falando claro. Entón non vengades agora vendendo fume, porque ninguén volo compra. Pero que máis? Os 3 partidos de goberno escúdanse en informes desfavorables para a devolución das plusvalías. Ahora sí se escudan en informes desfavorables, verdad? Pero cando vostedes sáltanse sistemáticamente informes desfavorables de intervención para pagar facturas sen crédito, cando non hai cartos na bolsa de vinculación jurídica das contas municipais e pagan igualmente sen crédito con informes desfavorables, aí non fan caso. Non fan caso cando amplían un plazo que é ilegal que o amplíen, que sempre decimos o mismo, señor Barreiro, podemos parecer tontos, pero non somos tontos. E todos sabemos por que ese plazo se ampliou con efecto retroactivo nas plusvalías, non sei se se acorda, señor Barreiro. Para eso saltamos os expedientes saltamos os informes de intervención, verdad? Pero para pagarlle ás familias, os veciños e as veciñas de Pollo o que injustamente, o que ilegalmente pagaron polas plusvalías, aí non os saltades, verdade? Solamente os saltades para gastar vos. Para gastar vos saltamos todos os informes técnicos
que poidan existir no Concello. Damos igual. Informe de intervención, informe de tesorería, informe de secretaría, damos exactamente igual. Ahora, cando é para tumbar unha moción do Partido Popular e cando é para devolverlle os cartos aos veciños de Pollo, entón sí. Entón facemos caso aos informes, verdad? Pois non, señores. Nos imos a seguir defendendo os intereses dos veciños de Pollo. E nos dá igual Sanxenxo, nos dan igual as siglas, nos defendemos os veciños, os intereses dos veciños de Pollo, sin importarnos as siglas. E nos non temos ningún reparo en votar unha moción que sexa a favor dos veciños en contra do noso partido, porque nos funcionamos así. Vos funcionades distinto. Vades cos intereses do voso partido e davos igual estar en contra ou a favor dos intereses dos veciños de Pollo. Esa é a gran diferenza entre vostedes como goberno e nos como oposición. Gracias, Sergio. Gracias. Continuamos o turno de intervencións. Nada, aquí o Partido Popular, en concreto, pues, cando intervén Sergio Pereira, xa vemos que aproveitan calquera mínima ocasión para espallar mentiras, non se chamarlle difamacións, calumnas. El xa empieza a súa intervención dicindo cando gobernan, gobernan por separado. Vamos a ver, Sergio Pereira, non sei en que te sustentas para facer esa afirmación, pero debes te sustentar no mesmo que nas moitas outras veces que dis, bueno, iba a decir unha palabra, cousas, por decirlle, cousas dese tipo. Gobernamos e sabelo perfectamente que hai un equipo de goberno que goberna en conxunto, por moito que vos moleste, por moito que vos crispe ou por moito que vos poñan ese así ton tan agresivo e tan insultante. Hai un único equipo de goberno, gobernamos conxuntamente, sabemos que o Partido Popular lle molesta, pero, en fin, foi o que decidiron os veciños e veciñas de Pollo nas urnas, entón nos o único que temos que facer é dar cumprimento a ese mandato democrático, por moito que haxa partidos políticos os que non lles guste tanto o mandato democrático e o que deciden as urnas. Pouco máis sobre a plusvalía que engadir, eu creo que quedou meridianamente claro. Nos, coa legislación que hai vixente actualmente, pois estaremos ao que indiquen os informes dos técnicos. Como decía o Concelleiro de Facenda, temos 6 meses para adaptar esta ordenanza a esta última sentenza que saleu, e así o faremos cando chegue o momento, pouco máis. Gracias, Silvia. Continuamos o turno de intervencións. Gregorio. Sí, bueno, o teatro este que fai Sergio, o mesmo teatro que facía Rajoy, ¿no? Rajoy, cando estaba na oposición, se indignaba igual que él, espallaba os mesmos venenos e os mesmos argumentos nefastos, pero logo, cando chegou ao goberno, subiu todos os impostos. Foi o presidente que máis impostos subiu na historia deste país. E aquí fan o mismo, non? E fan o mismo porque son uns irresponsables, non? Porque hai que decirlo claramente, é dicir, poñer nunha moción a devolución das liquidacións pagadas desde o ano 2017 é unha gamberrada. E os retrata, estas cousas quedan na historia e os definen como son vostedes como políticos, que lles dá absolutamente igual, que son os demagogos, que o único sistema que teñen é enganar os veciños, tomarlle o pelo a xente, plantexar cuestións que saben que non teñen ningún recorrido. Fala vostede de que cando lle interesa, este argumento moi acaído, non? Cando lle interesa non lle fan caso aos informes, e que hai informes, xa lle dixo unha vez, informes, informiños e informóns, vale? Isto directamente é ilegal, vale? E se facemos isto, vamos a cárcere, vale? Unha cousa é saltarse unha recomendación de intervención, sacarse un pequeno reparo, vale? E outra cousa é facer cuestións ilegales, vale? O que pasa é que, como son uns gamberros, como dixo o compañeiro, o concelleiro de Facenda, son uns gamberros, presentan estas gamberradas para enganar a xente. E lle poñen moito, levantan moita voz e fan moito teatro, pero son gamberradas. Son macarradas, porque isto non ten nin pés nin cabeza, e o presentan aquí, pero ali onde gobernan non fan absolutamente nada. E isto fan para silenciar a súa incompetencia, porque a lei que fixeron é unha verdadeira, demostra incompetencia do goberno do Partido Popular, que a declararon inconstitucional unha lei do PP 3 veces, no 11 do 5 do 2017, no 31 do 10 do 2019, do 26 do 10 do 2021, e di vostede que o Partido Popular unha moción de censura
lle quitou a posibilidade de modificar a lei. Sabe canto tardou este goberno en modificar a sentencia? Tardou días. No momento que tuvo a sentencia, tardou días en facer un real decreto asustando a fórmula. Días. Por lo tanto, non conten milongas, non enganen a xente, deixen de esos discursos patéticos, porque a xente común, o mellor, que non ten un coñecemento da norma, da lei e do que estamos obligados, lle pode comprar o discurso. Pero unha persona medianamente formada, unha persona lle saca a vostede os colores, se ríen de vostedes, porque facer este tipo de plantexamentos é vergonzoso, e o retrata. E calla un informe de intervención dicindo o que di sobre a súa proposta, a mí me caería a cara de vergonza, sinceramente, e me iría para casa, porque é patético, porque como sistema de engañar os veciños está moi ben, pero políticamente os deixa moi mal lugar. Gracias, Gregorio. Continuamos o turno de intervencións. Xulio, sí. 3 minutos. Sí, eu non vou entrar en que si gobernamos en contra do Partido Popular. Eu pensei que eles facían política en contra do goberno do Concello de Pollo. Pero, bueno, é unha estupidez eso e non vamos a entrar neso. Sí quero aclarar unha cuestión, e é que acaba de afirmar de que a esta moción o que pretende devolverlle o que se cobrou injustamente aos veciños. Non se cobrou injustamente, en primeiro lugar, porque xa o dixen antes, aos veciños que tuveron que liquidar de plusvalía se lle deu a oportunidade de que presentaran, digamos, documentalmente a valoración que decía que non había tal plusvalía, que non se vendera con beneficio e, polo tanto, que non se lle liquidaría. E iso se fixo desde o ano 2017 e non o dicemos nós, o dice o oral que é quen fai eso, quen liquida este imposto. Por lo tanto, é mentira que se cobraran, digamos que plusvalías, que foran liquidadas injustamente, como dice vostede, ou, para ser máis concretos, en contra do que establece a sentencia do Tribunal Constitucional. Porque calquera pudo dicir, eu aquí teño, non tuve en plusvalía e, polo tanto, non teño que pagar nada. Eso en primeiro lugar. En segundo lugar, dice vostede que nos que agora nos escudamos en informes para, digamos que, votar en contra da moción. Vamos a ver, cando nos se aproban facturas que non tiñan crédito, hai un procedimento perfectamente reglado na lei de facendas locais, entende, que establece, incluso nas instruccións contables, establece en onde teñen que estar contabilizadas esas facturas, porque existen en todos os concellos, entende? E ese procedimento se leva a cabo con todas as garantías para poder pagar esas facturas que existen. E, polo tanto, non estamos facendo nada, digamos, ilegal. Estamos facendo un procedimento para poder liquidar esas facturas. Moi diferente é isto, o que ustedes están planteando. Se nós fóramos igual de gamberros que vostedes, entende? E é algo que a mí se me pasa pola cabeza, porque son bastante atravesado, digámoslo de paso, o que debíamos facer en este momento para rirnos de vostedes, entende? Era absternos en esta moción e que se aprobara cos seus votos para que alguén viñera e lle dera cos seus papeles nos narices e lle dixeran se estaban tontos ou padecían de algo. É así, porque nunca se iba a poder devolver eso que dicen ustedes que se cobrou injustamente. Eso sí que sería unha gamberrada. E para reírse, menuda charlotada. Porque o que ustedes presentan non é unha moción. Vai rematando, por favor. É unha gamberrada. Nada máis. Gracias, Xulio. Rematados os 2 turnos de intervención, procede os 2 minutos de finales do portavoz da moción. Gracias. Sabedes o que son gamberradas? Gamberradas é cobrar impostos con sentencias que claramente son desfavorables de cara a este imposto para seguir cobrando os veciños de Pollo. Esos son gamberradas. Señor Barreiro, mire, antes de falar do oral, o que debería é falar máis co oral.
O que pasa é que teño entendido que non cae moi ben ali vostede. Igual por eso é que non vai moito por ali. Que para que o Concelleiro de Facenda non teña relación co oral é curioso. E máis que non sepa como traballa o oral. Fala o señor Agís de que son... que nos a veces levantamos pequenos reparos de millóns de euros. Levades levantando millóns de euros de reparos en facturas no voso mandato. Non se ría, señor Agís. Levades levantando millóns de euros. E precisamente a devolución das plusvalías aos veciños de Pollo vai supoñer 300.000 euros o ano. Por 4 anos, 1.200.000. 3 por 4, 12. 1.200.000. Dos veciños de Pollo. Que lle supón un orzamento municipal de máis de 14 millóns de euros? Moi pouco. Que lle supón as familias de Pollo? Moito. Vostedes van a votar en contra dos intereses dos veciños de Pollo e nós imos a votar a favor. Señor Barreiro, outro apunte. Se queres falar de concellos do PP, xa que te gustan tanto as siglas, podes decir que Lalín, que o goberno PP, tamén suprimiu as plusvalías. Digo, porque como só colles os que te interesan, pois eu ofrezoche outros que tamén goberno o PP, porque penso que te importan moito as siglas. A nós, non. A nós o que nos importan son as familias, os veciños, as veciñas de Pollo. Que lle quede claro. O BNG, que lle quede claro. O PSOE, que lle quede claro, avante Pollo. Nós non imos ser cómplices de que vos que irades seguir cobrando un imposto municipal injusto, indebido e confiscatorio, e que vos neguedes, como parece que vai ser así, a devolverlle os cartos que vos lle recaudastes os veciños de Pollo e que agora se demostra que non foron recaudados, foron confiscados. E o mínimo que deberíades facer, e non se ría, señor Agís, non se poña nervioso, non se ría. Vaya rematando, por favor. O mínimo que podedes facer é devolver, porque estades arruinando a decenas. Gracias, vaya rematando. Arruinando. Gracias, Sergio. E disculpa polos 15 segundos que me excedín no meu turno. Gracias, alcalde. 30, pero é igual, non pasa 15. nada. Son 15 segundos, alcalde. Vamos a proceder á votación. Vamos a proceder á votación, vai ser unha votación nominal. Por lo tanto, o secretario irá chamando e iremos votando a moción. Grazas, alcalde. Agís Gómez Gregorio. En contra. Barreiro Lubián Xulio. En contra. Besada Lores María Consuelo. En contra. Caldas Moreira Margarita. En contra. Cochón Castro Rocío. A favor. Díaz Iglesias Silvia. En contra. Domínguez Álvarez Manuel. A favor. Fernández González Rosa. En contra. García Freijeiro Marcial. Favor. González López Mariche. A favor. Martínez Blanco Xosé Luis. En contra. Moldes Martínez Ángel. A favor. Muiños Balea Cándido. Oh. Pereira Martínez Sergio. A favor. Rodríguez Alonso Raquel. En contra. Torres Balea María Natividad. A favor. Sobral Fernández Luciano, presidente. En contra. Ben, pois a votación, alcalde, reflicte 8 votos a favor e 9 en contra. Ben, queda rexeitada a moción. Continuamos ao seguinte punto. Punto número 10 da orde do día, asunto 4945, expediente 3203-2021,
Moción do Grupo Municipal do Partido Popular para o acceso de todos os concelleiros e concelleiras a un listado semanal dos rexistros de entrada e saída municipais. Moción elevada á consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 17 de novembro de 2021. Alcalde, e salvo indicación en sentido contrario, darase lectura extractada ao ditame así adoptado. Pois ben, rematado o debate, a Comisión en votación ordinaria por 5 votos a favor do Partido Popular e 5 abstencións do Bloque Nacionalista Galego, do Partido Socialista e do Grupo Mixto Avante Pollo, os membros presentes telemáticamente ditaminou favorablemente o asunto, propoñendo ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, o acceso a un listado de asentos de rexistro de entrada e saída semanal de todos os expedientes que entran e saen do rexistro municipal tal e como se fai noutros moitos concellos, como, por exemplo, o Concello de Soutomaior ou o Concello de Vilaboa. Con posterioridade á adopción do indicado ditame, achégase a petición do presidente da Comisión Informativa de Facenda, informe de Secretaría xa emitido con data 4 de marzo de 2021. Grazas, alcalde. Grazas, Paula. Abrimos o turno de intervención. O ponente da moción. Sí, boa tarde de novo, alcalde. Gracias por a palabra. Bueno, esta moción, que o título, como ben acaba de decir a propia secretaria, é bastante claro, que pedimos de ter un acceso ao listado semanal dos rexistros municipais de entrada e de saída. Queremos destacar que esta solicitude de acceso a este listado ten dúas vías, digamos, a vía administrativa e a vía política. E por que digo isto? Que na vía administrativa, nós, como grupo municipal, que temos dereito a acceso a esta información, o día 14 de xaneiro de 2021, o noso portavoz, o señor Moldes, solicitou a remisión semanal aos concelleiros do Grupo Municipal do PP de Pollo copia, veo literal, copia do Rexistro Xeral de Entrada e Saída a realizar a través do programa Gestiona coas únicas limitacións derivadas da aplicación da Lei Orgánica de Protección de Datos. Esta é a vía administrativa, nos presentamos unha solicitude, esta solicitude con data 8 de marzo requírenos unha petición individual que reconduzca esta petición xenérica a un sistema máis racional ou puntual que concrete a información que pedimos. Mirad, vamos a explicar. Nós queremos un listado semanal dos registros de entrada e saída, pero nós non sabemos que registros de entrada e saída hai. Por lo tanto, nós non podemos decir que registros queremos, se non sabemos que registros hai. É bastante lógico, non? Entón, o que pedimos non é nada máis do que se fai en outros concellos, é ter un listado con resumidos dos asientos que entran e saen do concello, de forma semanal. Mirade, o BNG en Soutomaior, que está na oposición, solicitou isto, o presentou por escrito, e o alcalde, que é do Partido Popular, agora, semana a semana, ten que remitirlle o portavoz do Bloque Nacionalista Galego, que, por certo, tamén é diputado no Parlamento Autonómico, pero cando fai de concelleiro da corporación ten acceso a este listado, el e todos os seus compañeiros. Caso de Vilaboa, goberna o Partido Socialista, non goberna, bueno, pois o Partido Socialista a toda a corporación semanalmente fai unha remisión dos registros de entrada e saída. A nós, por exemplo, eso non é así. A nós solamente semanalmente é certo que se nos remite as actas da Xunta de Goberno Local e os decretos da alcaldía, pero nós non sabemos que registros entran e saen. Por poñer un exemplo, fai pouco hai un colectivo de traballadores que solicitou intervir no Concello de Pollo. Nós, no pleno do Concello de Pollo, por escrito e por registro, nos temos que enterar de que se lle denega esa petición por escrito a traballadores municipais porque o señor alcalde firma un decreto no que se denega esa petición, pero nós non temos acceso a ese registro de entrada nin de saída. E como con ese, con moitos outros temas. Nós non estamos pedindo nada que non sexa acorde coa lei. E máis, o defensor do pueblo, o valedor do pobo, os tribunais e demais concellos están aplicando este criterio, están facendo isto. Non lle están dicindo aos concelleiros, non, mira, cada vez que queredes información, me tedes que decir que información queredes. Non, mire, é que precisamente para fiscalizar o grupo de goberno, nós temos que saber a información que manexa de entrada e saída municipal.
sempre e cando se preserve e se conserve a Lei de Protección de Datos. Eso por suposto, porque hai cousas que nin incluso a veces nin vostedes, ten que haber un anonimato e ten que haber unha protección. Eso por descontado. E a nosa petición iba nese sentido, dicindo que garantindo sempre a protección de datos. A propia Axencia Española de Protección de Datos, no informe 501/2008, no seu gabinete xurídico, precisamente fala desto neste sentido, vale? E sí que, ademais, hai numerosas sentencias e numerosos informes nos que lle concede esta petición a todos os concelleiros da corporación, sexan do goberno ou sexan da oposición. Temos o mesmo dereito nós como concelleiros que vos como concelleiros de goberno, vale? Entón, o que le pedimos é claro, é acceso a un listado de asentos semanal, de registro de entrada e de saída. O pedimos por vía administrativa e non foi concedido. Bueno, pois agora o traemos por vía política, como moción, porque queremos que os grupos que formamos parte desta corporación, unha vez por todas, nos posicionemos públicamente en favor da transparencia, en favor do bo goberno, que ademais, recalco xa para concluir, foi a mega estrela, promesa, mira, ela xa sabe que, porque vou a falar da señora Silvia Díaz, pero non, iba a falar do tripartito. Foi digamos, a promesa estrela do tripartito. E, desde logo, en transparencia, na práctica, cero. Na teoría, hubo moitas notas de prensa, pero na práctica, señora Díaz, ahora si permíteme... Vai rematando. Gracias, Sergio. Esta transparencia. Gracias. Grazas, alcaldes. Gracias, Sergio. Continuamos o turno de intervencións. Sí, outra vez máis, como decía antes, non desaproveita a máis mínima oportunidade, aunque sea con calzador, para conseguir meter unha media verdade ou a veces unha mentira completa. É dicir, en transparencia cero, parece mentira que sexan vostedes que saben perfectamente que cada vez que piden acceso á información téñeno dentro dos prazos. Sábeno, ademais, perfectísimamente, pero bueno, queren seguir insistindo e confundindo desta maneira, pois é a súa maneira de facer oposición e a estas alturas non creo que vayan a aceptar consellos. Vou comezar con unha frase que que dixo na súa intervención Sergio. Queremos o mesmo dereito como concelleiros da oposición que vos tendes como concelleiros de goberno. Pois iso mesmo, eu mesma como concelleira do equipo de goberno non teño acceso a todas as entradas e a todas as saídas do rexistro municipal. Teño acceso a aquelas entradas e saídas que están dentro das áreas que eu dirixo. A ningunha máis. Se quero, porque teño coñecemento dunha entrada ou saída que considero de interese, teño que pedir o acceso específico e concreto a esa entrada ou a esa saída en concreto e despois se me dará ese acceso. Non o teño por defecto un acceso indiscriminado a todas as entradas e a todas as saídas. Por eso que teñen o mesmo acceso os concelleiros da oposición que os concelleiros a concelleira, neste caso, do equipo de goberno, a aquelas entradas e saídas que non son da nosa competencia. Bueno, como decía Pereira, esta proposta ven a ser unha reiteración dunha petición que xa o Partido Popular formulou en varias ocasións e que, ademais, tendes varias respostas, tendes tamén hai tempo un informe xurídico da Secretaría Municipal, penso que do pasado mes de marzo, onde se vos indica que ese acceso indiscriminado o rexistro municipal, tal como solicitades, impide que o Concello poida cumprir o principio de calidade, é dicir, non permite que o Concello poida ponderar que implicacións tería este acceso e como afectaría aos dereitos das persoas afectadas e a protección dos seus datos persoais. Aquí non se lle pode escapar a ninguén que a inmensa maioría dos trámites e dos documentos que se rexistran no portelo do Concello son de carácter individual e son de carácter persoal, son cuestións particulares, por poñer exemplo, licencias de obra, tarxetas de estacionamento, solicitudes de vados, en fin, e ademais moitos deles trámites que conteñen información que é moi sensible, como pode ser o caso da documentación dos servicios sociais
ou do Centro de Información á Muller, por poñer solamente dous exemplos. En ese mismo informe xurídico que se vos comparteu, explícasevos cal sería o procedemento que estaría a vosa disposición para dispoñer do acceso á información e un acceso de maneira que se poida garantir ese equilibrio necesario entre o acceso á información e a protección dos datos de carácter persoal. E o que teríades que facer sería reconducir esa petición xenérica que facedes solicitando ese acceso masivo e indiscriminado ao rexistro por unha solicitude racional e por unha solicitude puntual onde concretedes a que información se quere acceder e desa maneira é como se podería cumprir coa normativa en materia de protección de datos e tamén, como decía, respetar eses principios de proporcionalidade e tamén de facer anónimos os nomes ou os datos de carácter persoal que puidan aparecer neses documentos. Pero, bueno, vos, en lugar de seguir con esas indicacións que xa se vos fixo para poder ter acceso ao rexistro, pois preferides, como é habitual, persistir en confundir a opinión pública, en traer esta moción coa única finalidade de alimentar unha vez máis unha polémica absurda, a pesar de que sodes coñecedores de todos os fundamentos xurídicos que se vos trasladaron xa e ademais de que se vos indicou xa as vías polas que tendríades a vosa disposición ese acceso a calquera información a que queirades ter acceso. Bueno, decidides traer esta solicitude que xa fixéchedes, como se decía, por vía administrativa, agora dades de forma de moción política, só pode ser co ánimo de polemizar, xa que sabedes perfectamente ben, ademais, que afortunadamente non vai a ser unha cuestión de vontade política darvos ou non darvos acceso a toda esa documentación que entre polo portelo do rexistro. E digo afortunadamente porque os datos e as cuestións particulares e individuais dos veciños e das veciñas están protegidas pola lei, pola lei de protección de datos, pero tamén como un dereito fundamental que está protegido pola Constitución. Gracias. Continuando o seu turno de intervencións, Gregorio. Sí, a ver, eu recordo desde xa levo uns anos neste Concello e sempre a oposición tuvo perfecto acceso a todos os expedientes. De feito, moitas veces se dirixían directamente xa aos propios funcionarios, os propios funcionarios lle daban acceso aos expedientes, nunca houve ningún problema, nunca houve problemas con acceso a información, con acceso aos registros e demais. Eso foi unha práctica habitual desde que eu estou no Concello. E agora, bueno, hai unha administración electrónica, co cual hai que pedir acceso directamente ao propio xestión, ao propio acceso electrónico ao expediente concreto, e se lle dá acceso regularmente, cada vez que o piden, en plazo, en forma e demais. O que pasa que, últimamente, xa non tan últimamente, é dicir, este Partido Popular actual está nunha labor de paralizar o Concello, de generar un exceso de traballo, generando problemas, peticións, petición tras petición, se lle responde a petición e volve a reiterar a petición noutro sentido, que supón pois que os funcionarios, en vez de estar traballando cos veciños de Pollo, estén traballando para o Partido Popular. Isto non pasou nunca. É dicir, hai que ser responsables, sempre hubo, nese sentido, responsabilidade, temos unha obriga tamén de manter o segredo de determinada información, de determinados datos persoais. Vemos que se colgan expedientes libremente en Facebook sin maior problema, o que genera un problema legal para o propio Concello e, ao mesmo tempo, dificultades. É dicir, temos os funcionarios traballando para o Partido Popular en vez de estar traballando para os veciños. Eu creo que o informe de Secretaría é completamente claro, diáfano. Vostedes non poden ter acceso a toda a información, teñen que concretar a que información queren acceso. Porque, senón, é materialmente imposible darlle cobertura a todo en función da Lei de Protección de Datos, que hai que determinados datos que son confidenciais, hai que tapalos. É un traballo tan arduo e tan extenso que non é viable. Eu entendo que si hai concellos onde a oposición é responsable, onde a relación
é cordial, donde non se fan macarradas, non se fan gamberradas, e podería haber un acceso libre, como hubo sempre, sin ningún problema. Pola miña parte non hai problema, pola parte do goberno non a hubo, non hai porque nunca hubo, pero o problema é que o Partido Popular está nunha política de bloquear o Concello, de generar dificultades ao goberno, de intentar bloquear accións concretas, de intentar generar un traballo adicional. Por lo tanto, traballamos máis po Partido Popular que pos veciños, non? E iso non pode ser. Eu creo que o informe de Secretaría é completamente claro e nítido. Se queren acceso a algo, pídano. Concreten exactamente o que queren acceso. O que non poden ter é acceso a todo. Non poden ter acceso a todo. Porque iso é inabordable, é inasumible. Por lo tanto, sexan razonables, sexan sensatos, cumplan cos informes dos técnicos municipais, dos habilitados nacionais, que saben un poquinho máis que vostedes e que nós, e respeten as normas por o bo funcionamento desta casa e por un funcionamento responsable. E logo sexan un poquinho máis coherentes e non utilicen, como están utilizando o seu dereito de acceso á información, para bloquear a opción do goberno. Eso tamén yo pedimos. Gracias, Gregorio. Continuamos o turno de intervencións. No mesmo sentido, non? O que non pode ser usar o dereito, o lexítimo dereito á información en decrimento do servizo do Concello. Eu creo que aquí son dúas cuestións moi concretas. A ver, se fala da cuestión primeiro de operatividade e despois de unha cuestión práctica. Está claro que para que o Concello poida poñer ao Partido Popular ou poida dar execución a esa solicitude, eso vai a requerir, primeiro, de tempo e despois vai a requerir de recursos humanos, é dicir, de personal. Todos sabemos que os concellos se están digitalizando e a digitalización dos concellos supón máis carga de traballo para o personal que está nos propios concellos. Entonces, con esta petición do Partido Popular, o que estamos facendo é incrementar o traballo do personal e ter o personal traballando para as peticións do Partido Popular, cando creo que todos os que estamos aquí o que queremos é que o Concello atenda as peticións e as necesidades dos veciños. Entonces, é unha cuestión de prioridades. Que ten que facer o Partido Popular? Pois deberían de procurar vostedes outras ferramentas ou facelo por outras canles. Eu creo que o decía Silvia na súa intervención. Evidentemente, os concelleiros temos dereito a aquela información que ten que ver coas nosas áreas. Cando non é así, solicitamos información, accedemos aos expedientes. Da mesma maneira que o teñen que facer vostede. O que se trata é de ter unha administración operativa. E con esta proposta que nos trae o Partido Popular, evidentemente non é operativa a nosa administración, porque o que está facendo é cargando de traballo para, evidentemente, vostedes din que é para ter acceso á información e para facer unha mellor fiscalización do goberno, que efectivamente é o seu papel, pero logo tamén coa responsabilidade de saber que cada un dos expedientes ten que pasar unha tutela de protección de datos, que temos que ser moi rigurosos con todos os datos que salen do Concello, con toda a documentación, temos que ser serios e respetuosos. Entón, vostedes moitas veces pecan precisamente do contrario. Tiña que decilo. E logo, por outra parte, Sergio, efectivamente, ti dis que hai outros concellos que podemos dar exemplo que sí, que efectivamente permiten o acceso. Falaches de 2 concellos. Home, na provincia de Pontevedra, non sei se hai 62 ou 61 concellos. Que pasa? Que o resto de concellos non son transparentes? Que pasa? Que o resto dos concellos son oscuros? Ou solamente facemos as cousas mal en materia de transparencia según o Partido Popular o Concello de Poio? A ver, non se trata de transparencia, se trata de operatividade. E o que non podemos é mesturar términos e vir aquí a intentar, de alguna maneira, pois facer un decrimento no servicio municipal deste Concello. Nada máis. Gracias, Marga. Rematado este turno, queda o último turno do ponente da moción, 2 minutos.
Sí, bueno, o señor Agís acaba de desbotar polo chan todo o que o tipo de goberno estaba dicindo, porque el mismo di que non nos dá esa información porque nós non somos a oposición colega do equipo de goberno, non? Que somos unha oposición. Sí, acaba de decir vostede, señor Agís, vostede se acaba de contradicir, acaba de decir que vos non nos dá esa documentación puidendo darla como fan en Sotomayor ou en Vilaboa porque ali a oposición é máis benévola, non? O equipo de goberno. Eso acaba de decir vostede, polo tanto, acaba de contradicir calquer argumento. Tamén di o señor Agís que traballamos máis, que traballan máis vostedes para o PP que para os veciños. Home, tampouco é difícil, porque os veciños traballan moito non traballan. Nós non podemos pedir algo que non sabemos que existe. Vou poñer un exemplo para concluir. Por exemplo, nos enteramos por un decreto da alcaldía que o Concello de Pollo tivo que pagar unha sanción por un vertido na ría de Pontevedra. Vertiu legalmente, tuvo que pagar unha sanción a Augas de Galicia. Nos enteramos por un decreto firmado polo alcalde no que autorizaba o pago desa sanción. Bueno, pois, sí, señor Barreiro, sí. Pois Augas de Galicia tivo que presentar no rexistro de entrada do Concello de Pollo esa multa, esa sanción. Bueno, pois se nós temos un extracto semanal no que vemos remitente Augas de Galicia, sanción por vertido, día, tal día, hora, tal hora. Segundo asiento, outra cousa. Tercer asiento. Bueno, pois nós poderíamos pedir información sobre ese vertido. Nós, como non temos información sobre o que entra, nin o que sai do Concello de Pollo, nós non podemos decir que queremos nin que non queremos. Precisamente estamos aquí porque o que queremos é saber que entra no Concello de Pollo. Entón, en Vilaboa e en Soutomaior son extraterrestres. Non, son os funcionarios son mellores que os de Pollo. Non, ese non é o problema. Ese non é o problema. Os funcionarios son igual de vos en Soutomaior, en Pollo, en Vilaboa e en Madrid. Ese non é o problema. O problema é a bondade política de que en Pollo o equipo de goberno non lle quere dar información á oposición. E vamos a dicirlo ben clariño. E non pasa nada. O que tedes que facer é avergonzaros de que tanto presumides de transparencia e o máis básico non o facedes. Como é darlle a información debida ao grupo da oposición, tal e como así, sentenzas, informes xurídicos, da Agencia de Protección de Datos, o Tribunal Constitucional, a propia Constitución, o artículo 23.1, é dicir, que hai, vamos, preceptos máis que claros, o que non queredes, que nós sepamos que entra nin que sae, nin que tuveredes que agochar algo. Que non pasa nada, que se Augas de Galicia vos manda un comunicado, ou se vos lle enviades un comunicado a Valedora do Pobo, non pasa nada. E se é algo que non podamos ler pola Lei de Protección de Datos, pois non podemos acceder a ese expediente. E non pasa nada. E logo, non presumades de que temos acceso a todos os expedientes porque temos unha solicitude de urbanismo que levamos un ano, a miña compañeira Rocío leva un ano esperando resposta. Vale? Entón, vamos a ser un poquinho serios, vale? Non contestades a todo o que nos vos pedimos, nin tampouco contestades a todo o que os veciños vos presentan, porque hai un montón de colectivos e de veciños que están sen recibir resposta do equipo de goberno. Entón, eso non é transparencia, eso non é participación, señora Díaz, eso non é o que pretendíades. Grazas, alcalde. Gracias, Sergio. Ben, continuamos co turno de intervención. Silvia. Sí, a ver, desmontar as mentiras flagantes do Partido Popular é bastante. Por certo, cal é o expediente que, si se me permite preguntar, cal é o expediente que leva Rocío Cochón agardando por el máis de un ano? A solicitud que fixemos cunha aprobación unánime por todos para que remitirlle aos técnicos de urbanismo, arquitecto, secretaria e enxeñeiro en que situación se atopaba a seca. Aparte de ser un acordo unánime, tuvemos que volver a presentar un escrito preguntando aos técnicos se en algún momento se lle pedira ese informe. E a día de hoxe seguimos esperando. Vale. No, máis que nada por distinguir o que é unha solicitude de acceso á información para o cal esa información ten que existir, que é distinto de solicitar un informe ad hoc sobre un asunto aos técnicos, que é diferente. É dicir, as solicitudes e a transparencia en ningún caso obrigan
ou máis ben desaconsellan que haxa que elaborar documentación a propósito para dar resposta a unha pregunta. Se a información existe previamente, trasládase. Se non existe, trasládase que non existe. Despois, por resumir, facedes referencia na moción a, bueno, nomeades moitos outros concellos, pero só decides o nome de dous, que son Soutomaior e máis Vilaboa. De toda a provincia de Pontevedra, non sei se de todo Galicia, só podedes nomear eses dous municipios onde efectivamente parece ser que si se ten acceso a un listado de asentos. Sabedes que eses dous concellos teñen un tercio ou menos de un tercio da poboación dos habitantes de Poio. Non é comparable en absoluto o volume de documentación ou o volume de actividade que pode entrar e sair do rexistro municipal. Non sei se en municipios dese tamaño se pode cumprir ese principio de proporcionalidade, é dicir, investir esa cantidade de tempo e esa cantidade de traballo necesaria como para elaborar un listado onde se purguen todos os datos de carácter persoal que poida haber. Habería que poñer, por exemplo, un exemplo máis equiparable o que un concello como Poio, como podría ser Sanxenxo, que ademais o temos aí ao lado. Non sei se o concello de Sanxenxo sí que lle facilita ese rexistro total indiscriminado de entradas e saídas á oposición. Se non se trata, como pretenden facer ver, desa proporcionalidade necesaria, pois tamén poderíamos preguntarnos se a Xunta de Galicia lle facilita aos partidos da oposición o rexistro de entradas e saídas do portelo da Xunta de Galicia. Non sei, por facer unha pregunta. Miren, no caso do Concello de Poio faise materialmente imposible, material e persoalmente imposible poder cumprir coa revisión de toda a documentación que entre e que sae do Concello para eliminar todos eses datos e revisar todos eses expedientes. É dicir, son máis de 600 entradas ou 600 saídas as que o persoal do Concello tería que revisar para poder elaborar ese listado de asentos que vostede piden. E, ademais, cando recibiran ese listado iba a ser unha lista críptica e con moi pouca utilidade incluso para vos. Gracias, Silvia. Continuamos o turno de intervencións. Gregorio. Bueno, eu creo que está todo dito. Podemos darlle 1000 voltas. O señor Sergio é un especialista en darlle voltas ás cousas, en tergiversar, mandase mensaxitos co señor Moldes. O señor Moldes non quere defender este tema porque, como das plusvalías, non quere mancharse. Todo ese traballo pois fai Sergio de peón para facer as cousas sucias, pois Moldes non quere dar a cara, pero realmente o PP ten acceso a todos os expedientes pasan por comisión. Ese é o que fai referencia tamén tuvo coñecemento, todo teñen coñecemento, porque neste Concello todos os expedientes teñen un proceso, van ás comisións, teñen perfectamente acceso ás actas de todo o que se aproba. Polo tanto, non conten milongas. O que sí, e o volvo a repetir, o que non vamos a permitir é que o Partido Popular bloquee a acción de goberno do Concello de Poio. Non o vamos a permitir. Non lle demos acceso, cando estábamos negociando con Sanxenxo a depuradora, porque non nos interesaba que vostede nos bloqueara ese acordo tan importante para Poio, porque sabemos que a súa vontade é bloquear todo aquilo que beneficia a Poio. É así de claro. E logo, quen lle dá acceso ou non lle dá acceso ao rexistro que vostedes solicitan, non somos nós, non é unha cuestión política, é unha cuestión xurídica, é unha cuestión técnica. E se consideran que os argumentos non son válidos, recúrrano, vale? Recúrrano. Fagan o favor de recurrilo. Se consideran que o informe de secretaría non é o correcto, pero saben perfectamente que é o correcto. E dan así exemplos ao aire, e tamén cando aquero dos coixeiros falaban, deron aí, se lle exiximos que nos dixeran algún concello que o fixera, nos deron 2 concellos en toda España e resulta que ningún o había feito. Bueno, en fin, vostedes poden seguir coa súa forma de facer política, poden seguir intentando enmerdar, xa son conocidos por eso. Na Diputación, donde teño gusto
de estar como diputado provincial, o señor Moldes xa é coñecido precisamente por eso, porque cando ele estuvo na Diputación se caracterizaba precisamente por facer este tipo de cousas, de gamberradas, unha oposición gamberra, e bueno, e o actual portavoz do Partido Popular na Diputación, pois renega todos os plenos desa etapa, non? E agora estamos nunha nova etapa. Aquelo foi, bueno, un momento puntual, donde nos volvimos locos e tal, pero desgraciadamente temos que soportalo aquí en Pollo, non? Na Diputación xa se libraron de vostede, pero en Pollo temos que seguir aguantando a súa forma de facer política, que é coñecida en toda a provincia, non? Pero bueno, é o que nos tocou, señor Moldes, é o que nos tocou e temos que vivir con isto. Pero usted debería ser un poquinho máis serio e facer propostas un poquinho máis serias e contribuir un poquinho ao beneficio da sociedade de Pollo, contribuir un poquinho a que sacan proxectos positivos para o noso concello e intentar remar todos xuntos e empuxar, en vez de estar poñendo paus nas rodas e facendo este tipo de oposición tan lamentable. Gracias, Gregorio. Continuamos. Turno de intervencións. Sí, alcalde, nada, moi brevemente. Pleno tras pleno tras pleno, sempre temos que, creo que o Partido Popular esgotase o discurso, non? Ven todos os plenos a darnos leccións de que temos que ser transparente, que temos que ser un goberno de boas prácticas, e iso o repite Sergio Pereira, o repite Ángel Moldes, o repite tamén Rocío Cochón, que son voceiros do Partido Popular. E a mí me gustaría decir unha cousa, bueno, as persoas hai que coñecelas por como gobernan as institucións, entonces, cando Sergio Pereira ao principio da intervención fala de transparencia, de boas prácticas, home, eu non sei que sigla representa vostede, e non sei se sabe as boas prácticas que realiza o Partido Popular ou por que se lle coñece o Partido Popular ou os antecedentes do Partido Popular, porque, mire, donde gobernan vostedes actualmente na Xunta, de boas prácticas vostedes non poden presumir, de transparencia pouco ou nada, porque dirán vostedes que, por exemplo, os fondos da Unión Europea, uns fondos que tiñan que ser debatidos, que tiñan que ser participativos e donde tiñan que entrar todos os partidos políticos, dende logo, transparencia pouca ou nada. Cando ustedes estiveron gobernando na Diputación, tiñan uns criterios e uns parámetros claros. Sabes cal eran? Pois eran uns parámetros claramente partidistas. Se eras do goberno do Partido Popular, recibías axudas. Se non eras do goberno do Partido Popular, non recibías axudas. E, ademais, non se cortaban vostedes. Porque aquí, cada vez que se facía algo no Concello de Pollo, era pola Deputación, lle rendían pleitesía ao señor Moldes que viña a recepcionar calquer pequena axuda que se daba na Diputación. Iso é o que se chama facer política partidista. Pero mire vostedes, decía Sergio Pereira, que pasa? Que si Soutomaior e Vilaboa son extraterrestres, e os outros 59 concellos que son? E na provincia de Pontevedra, lamentablemente, e moi ao meu pesar, moitos deses concellos están gobernados polo Partido Popular, co cal que está dicindo vostede. Entonces, o que hai que facer é primeiro dar exemplo e saber o que se fai nas institucións onde vostedes gobernan. E outra cousa, que fai o Partido Popular de Transparencia e Apoio? Terxiversar, esconderse baixo perfiles falsos nas redes sociais, mal usar documentación do Concello. Esa é a transparencia que quere o Partido Popular, esa é a transparencia que o Partido Popular lle quere dar aos veciños de Pollo. Que veñan todos os días aquí alardando de transparencia e pedindo transparencia a quen a ten, o primeiro que teñen que facer vostedes é o que fan, tomar exemplo do que fan noutras administracións, que non están gobernadas evidentemente polo Partido Popular, miren o que fan vostedes nas administracións que gobernan e prediquen co exemplo. Non veñan a pedir aquí o que vostedes non fan. Nada máis. Gracias, Marga. Rematado o segundo turno. Queda o terceiro turno de intervención. O portavoz do oponente, mellor dito. 2 minutos, Sergio. Grazas, alcalde. Señora Caldas, transparencia é o que fixo vostede no Monte Valdeo. Eso é transparencia, verdad? Señora Caldas, a fala da Xunta de Galicia. Mira, a Xunta de Galicia foi a primeira comunidade autónoma de España, pioneira en regular unha lei de transparencia e bo goberno, mentres o Concello de Pollo tiña un 0 en transparencia en Dintra. Mentres vos estabades abaixo de todo, a Xunta de Galicia estaba sendo a pioneira en toda España. Entón, por favor, vale.
Ahora, primeiro, o señor Agís, o Partido Socialista decía que bueno, que non nos iban a dar ese acceso a esa documentación porque non lle quemos moi ben, resumindo as contas, non? Porque non somos unha oposición como é a de Soutomaior e demais, que, bueno, como non lle quemos tan ben, non nos dá esa información. Agora a señora Díaz di que xa non é por eso, que é por volumen, non? Que claro, Soutomaior e Vilaboa teñen un tercio de volumen, pero sabe, señora Díaz, tamén teñen un tercio de traballadores, tamén teñen un tercio de presuposto, o sea, é todo proporcional, non pasa nada. E se eles poden, nós, en Pollo, que o que nos importa, lle pedimos ao goberno que faga o mesmo. E se mañana vos estades na oposición e o Partido Popular está gobernando, seguiríase co mesmo criterio, que sería semanalmente o alcalde remitir un listado semanal dos asientos. Sí, e non pasa nada. Non hai que poñerse nerviosos, non hai que xa empezar a falar da Xunta de Galicia. Ahora, a verdade é que faltou vos falar de Rajoy e de Aznar. Eso sí, do resto, xa empezades a poñerse a defensiva cando é moito máis fácil. É votar a favor de que todos os concelleiros, xa non solamente o grupo mayoritario, que somos 8 concelleiros da corporación do PP, senón que todos os concelleiros teñamos acceso a algo público limitado, como di a propia normativa, que non é público de datos. Señora Díaz, dígame. No, que non é público. O rexistro de entradas e saídas non é público. É documentación pública, porque sabe por qué? Non é secreta. Secreta son los reservados secretos que tiene el Ministerio de Defensa, que tiene los ministerios, pero la documentación municipal, siempre y cuando se garantice la ley de protección de datos, no es secreta. No es secreta. No es secreta. Y eso lo dice la propia agencia de protección de datos. Secreta es la información que tiene el ministro del Interior o que tiene el ministro de Exteriores, pero no el que tiene el alcalde de Puebla. ¿Vale? Entonces vamos a ser un poco claros. Esa información que la que es sensible se restringe y la que no es sensible se traslada Sergio. a todos los Rematamos o turno. Gracias, alcalde. Gracias, Sergio. Ben, rematados os turnos de intervención e o ponente tamén o seu turno, pasamos á votación. Votación nominal, alcalde. Sí, votación nominal. Ben. Agís Gómez Gregorio. En contra. Barreiro Lubián Xulio. En contra. Pesada Lores María Consuelo. En contra. Calas Moreira Margarita. En contra. Cochón Castro Rocío. A favor. Díaz Iglesias Silvia. En contra. Domínguez Álvarez Manuel. A favor. Fernández González Rosa. En contra. García Freijeiro Marcial. A favor. González López Mariche. A favor. Martínez Blanco Xosé Luis. En contra. Moldes Martínez Ángel. A favor. Muiños Balea Cándido. A favor. Pereira Martínez Sergio. A favor. Rodríguez Alonso Raquel. En contra. Torres Balea María Natividad. A favor. Sobral Fernández Luciano. En contra. Ben, alcalde, a votación realizada reflicte 8 votos a favor e 9 votos en contra. Gracias, Paula. Gracias. Continuamos o orden do día. O seguinte punto da orde do día, punto número 11, mocións urxentes. Sí, nosotros tenemos una moción urgente. Mocións urxentes. ¿Dijo algo Mariche? Sí, estoy hablando. ¿Me escucháis? Sí. Es que se le escuchaba muy bajito. Es que tengo problemas con el audio, entonces no sé si no me escucháis bien, por favor me lo indicáis, ¿vale? Sí. ¿Puedo comenzar? Sí. Ah, perfecto. Sí, claro.
Esta es una moción urgente, moción de apoyo a las reivindicaciones y movilizaciones de los sindicatos de la policía y Asociación de la Guardia Civil en contra de la reforma de la Ley de Seguridad Ciudadana. Esta moción urgente se ha presentado en tiempo y forma y la urgencia es debida a los acontecimientos que han tenido lugar durante esta semana y al clamor que nos han indicado toda la población que pertenece a estos cuerpos, tanto estatales como autonómicos como locales, y que viven en nuestro pueblo, además de tener en esta demarcación la ubicación de la comandancia de la Guardia Civil. Esta ley que está en trámite ha tenido como consecuencia diferentes concentraciones y manifestaciones en toda España, incluida Pontevedra, y de ahí la moción urgente y la presentación de la misma. Creo que procede o turno a moción é urxente e o que procede é declarar a urxencia. Por lo tanto, podemos abrir un turno ou pasar a votación directamente da urxencia para que pase ao pleno ordinario siguiente. Se os portavoces queren intervir, que pidan a palabra, se non, procedemos á votación da urxencia, que é o que procede neste momento. Alguna palabra? A ver, eu considero que podría ir perfectamente ao pleno ordinario, non considero que teña que vir necesariamente por urxencia. En que fundamenta vostede a urxencia? Se lo acabo de indicar, a lo mejor es que no se me ha escuchado con suficiente claridad. La urgencia es debida a la petición que ha sido dada por los guardias civiles, policías nacionales, policías autonómicos y policías locales que viven en nuestra demarcación, y que los acontecimientos de esta ley que está en trámite han tenido esta semana y nos solicitan el apoyo de esta corporación. De ahí la urgencia. Perfecto, pois eu entendo que a petición que lle fixeron os colectivos en función desa lei que se está desarrollando se pode atender perfectamente no pleno ordinario. Non entendo que haya ninguna razón para que teña que vir por urxencia. A exposición de motivos para justificar a urxencia, entendo que perfectamente pode resolverse esa cuestión no pleno ordinario. Ese é o meu criterio. Sí. Sí, nada, simplemente que bueno, que sí que estaría ben que poidese pasar esta moción por unha comisión, poidela ditaminar e logo, bueno, pois podela debatir para o seguinte pleno ordinario, tamén por unha cuestión operativa, non? Porque ben, entendo que procede a votación, polo tanto. Sí, Silvia? Nada, de comentar que por parte de Avante Pollo, efectivamente, a tramitación da lei non é unha cuestión urxente como para que a aprobación desta moción vai a ser significativa, co cal, pois preferiblemente se pudera tratar dentro da orden do día do pleno do mes de decembro. Ben, entonces procederíamos á votación da urxencia e, en calquera caso, evidentemente a moción está presentada, pasaría ao pleno ordinario, ás comisións correspondientes e traeríase no pleno seguinte. En calquera caso, procede a votación de se o Partido Popular non a retira para que se tramite no pleno ordinario do próximo mes, senón votaríamos a urxencia. Bueno, procedemos á votación da urxencia da moción. Chamamento individual. Sí, votos nominales. Ben, Agis Gómez Gregorio Luis. En contra. En contra. Barreiro Lubián Xulio. En contra. Pesada Lores María Consuelo. En contra. Caldas Moreira Margarita. En contra. Cochón Castro Rocío. Favor. Díaz Iglesias Silvia. En contra. Domínguez Álvarez Manuel. Manuel. ¿Se me escucha? Perfectamente, sí. Sí. A favor, a favor. A favor. Vale. Sí, está ahí. Fernández González Rosa. En contra. García Freijeiro Marcial.
Favor. González López María José Mariche. A favor. Martínez Blanco Xosé Luis. En contra. Moldes Martínez Ángel. Favor. Muiños Malea Cándido. Favor. Pereira Martínez Sergio. Favor. Rodríguez Alonso Raquel. En contra. Torres Balea María Natividad. A favor. E Sobral Fernández Luciano, presidente, vota En contra. en contra. Pois, alcalde, Non se declara ausente por 9 votos en contra de 5 a favor, ou perdón, 8 a favor, e pasaría ás comisións correspondientes e ao pleno do mes de decembro. Gracias. Continuamos con algunha outra moción urxente. Non se procede, entón pasamos aos seguintes puntos do orden do día. Ben. Grazas, alcalde. Punto número 12 do orde do día, Secretaría Estado de Execución, acordos precedentes. Punto 4921, expediente 2254-2021, modificación 41-2021, suplemento de crédito financiado con baixas noutras aplicacións. Elevada definitiva a aprobación inicial plenaria por ter transcorrido o prazo de exposición ao público sen que se presentara reclamación ningunha, publicouse anuncio de aprobación definitiva no Boletín Oficial da Provincia número 217 de 11 de novembro, publicándose no tabuleiro de anuncios do Concello no portal de transparencia apartado 312, modificacións orzamentarias. Asunto 4922, expediente 2106-2021, terceira modificación do anexo de subvencións nominativas, orzamento 2021. Elevada definitiva a aprobación inicial plenaria por ter transcorrido o prazo de exposición ao público sen que se presentara reclamación ningunha, publicouse anuncio da aprobación definitiva no Boletín Oficial da Provincia 228 de 25 de novembro, publicándose no tabuleiro de anuncios do Concello e no portal de transparencia apartado 311 orzamentos 2021 anexos. Asunto 4925, expediente 2903-2021, dar conta a resolucións, concesións, subvencións, plan Concellos 2021. Unius e certificación do acordo aos expedientes. Asunto 4926, expediente 2939-2021, dar conta da información de execución trimestral terceiro trimestre 2021. Unius e certificación do acordo ao expediente. Asunto 4927, expediente 2813-2021, dar conta do período medio de pago terceiro trimestre 2021. Unius e certificación do acordo ao expediente. Punto 4928, expediente 2924-2021, modificación de crédito 44-2021, suplemento de crédito financiado con baixas noutras aplicacións. Uniuse certificación do acordo ao expediente, publicouse anuncio de aprobación inicial no Boletín Oficial da Provincia 212 de 4 de novembro de 2021 e no tabuleiro de anuncios do Concello, rematando o prazo de exposición pública no mesmo día de elaboración do presente documento con data 25 de novembro de 2021. Asunto 4929, expediente 2926-2021, modificación de crédito 45-2021, crédito extraordinario financiado con baixas noutras aplicacións. Uniuse certificación do acordo ao expediente, publicouse anuncio de aprobación inicial no Boletín Oficial da Provincia número 212 de 4 de novembro de 2021 e no tabuleiro de anuncios do Concello, rematando o prazo de exposición pública no mesmo día de elaboración deste documento, isto é, con data 25 de novembro, de 2021. Asunto 4930, expediente 805-2017, quinta prórroga, contrato de abastecemento de auga potable, mantemento en rede de saneamento e rede de sumidoiro e depuración de augas residuais na modalidade de concesión administrativa. Uniuse a certificación do acordo ao expediente e notificouse a entidade interesada. Asunto 4931, expediente 2229-2021, convenio en materia de seguridade entre o Ministerio do Interior e o Concello de Poio. Uniuse a certificación do acordo ao expediente e remitiuse á Dirección Xeral da Garda Civil para asinatura do convenio. Asunto 4932, expediente 2850-2021, moción do Bloque Nacionalista Galego Audiovisual Galego.
Uniuse certificación do acordo ao expediente e remitiuse á Secretaría de Estado de Telecomunicacións e Infraestructuras Digitais do Ministerio de Asuntos Económicos e Transformación Digital, así como a Dirección Xeral de Radio Televisión Española. Asunto 4933, expediente 2853-2021, moción do Bloque Nacionalista Galego Educación. Uniuse certificación do acordo ao expediente e remitiuse á Consellería de Infraestructuras e Mobilidade. Asunto 4934, expediente 2875-2021, moción do Partido Popular instando ao Goberno a adoptar medidas para rebaixar o prezo da luz. Uniuse certificación do acordo ao expediente e remitiuse ao Goberno do Estado. Asunto 4935, expediente 2933-2021, moción do Partido Popular para impulsar a participación real de veciños e asociacións na xestión municipal. Uniuse certificación de acordo expediente en cumprimento do artigo 133, parágrafo primeiro da Lei 39 de 2015 de 1 de outubro de procedimento administrativo común das administracións públicas, realizouse o trámite de consulta pública previa elaboración do proxecto de regulamento de participación cidadá do 2 ao 23 de novembro de 2021 a través da páxina web do Concello. Grazas, alcalde. Gracias, Paula. Siguiente punto do día. Punto número 13 da orde do día, Secretaría de Resolucións da Alcaldía, período 21 de outubro de 2021 ao 24 de novembro de 2021. Moi ben, gracias, Paula. Ahora queda o punto de rogos e preguntas. Sí, eu quería facer un ruego. Quería facer un ruego a Gregorio Agís. Vamos a ver, durante este pleno escoitei varias veces, escoitei primeiro Xulio, pero a Xulio entendí que foi unha expresión que é moi utilizada no seu vocabulario e non a tomo a mal en ningún momento. Cando dixo me parece que é unha gamberrada, non hai problema, porque a interpreto ben, porque aparte que é unha expresión propia del, sin problema. Pero sí que me molestou que ata en 6 ocasións o señor Gregorio Agís, a mí particularmente me dá igual xa o que me poidan chamar, se estou acostumbrado, esas campañas de todos contra Ángel Moldes non me preocupan, pero sí que me molestan que a compañeiros que forman parte do meu grupo ata en 6 ocasións se lle chamou gamberros. Logo creo que, inda que sea solo por educación, por decoro, incluso por idade, o respeto é fundamental. Eu non vin a nadie do meu grupo se intervir insultando a usted ni a ninguén, pero sin embargo creo que o mellor incluso foi sin mala intención, por eso pido que o retire da acta de hoxe. Creo que non é moi adecuado que ata en 6 ocasións, repito, a min particularmente me dá igual o que me chamen, pero que non lle vou permitir é que os meus compañeiros ata en 6 ocasións que apuntei aquí de chame gamberros, porque primeiro non o son e segundo me parece unha falta de respeto. Logo o invito a que reflexione e que en este caso a que tamén considere este feito a retiralo do que da acta do orde do día, porque seguramente dentro de uns anos, se ten a oportunidade de ler un acta con ata 6 insultos hacia uns compañeros da corporación, non creo que sea o máis adecuado. Moitas gracias. Sí, gracias. Si se me permite, alcalde. Sí. Estou convencido que estou convencido que a acta non vai a recoller ningún insulto personal hacia nadie, porque eu non insultei a nadie. O que digo, e o afirmo, vostede está aquí intentando darlle a volta e dicir que lle insultei, verá que na acta non hai ningún insulto directo a ningunha persoa, simplemente digo que a actitude do Partido Popular é unha actitude, pois como califiquei, como vostede di, gamberra, é dicir, solicitar nunha moción que se devolvan 4 anos para atrás dun imposto onde hai unha ordenanza fiscal que está regulado por lei que sabe que é imposible, eu o califico de gamberrada, pero non lle estou calificando a nivel personal nin a vostede, nin a ningún compañeiro, porque non é meu estilo. Simplemente estou dicindo que a atitude política, que políticamente é unha gamberrada. E usted, Moldes, que leva tempo nesto, sabe perfectamente que me refiro a eso. Eu nunca proferínlle a usted nin a nadie, nin en público. Perdonar, pero creo que non é... Non lle proferín a vostede nin en público, nin en privado, porque non é meu estilo, ningún insulto, nin directo, nin indirecto.
porque non é a miña forma de actuar, pero sí califico a actitud do Partido Popular en Pollo, a califico de gamberrada, é dicir, calquer persona, a ver, eu esta moción, pois, ya pasei a compañeiros, ya pasei a xente, a técnicos, e dixeron que era de risa, que era de coña, e que é unha gamberrada, e outros utilizaron términos incluso moito máis fortes. É dicir, non é serio, señor Moldes, presentar nas mocións, nin ter actitudes políticas que o único que fan é horadar, desgastar, confundir, generar controversia. Vostede sabe perfectamente que eso que presenta aí non é viable e que é unha forma de desgastar ao goberno e tal. Entón, permítame que o califique de gamberrada, que menos, non? Pero no personal lle podo asegurar que non teño ningún problema, que non é un insulto personal nin a vostede nin a ningún dos seus compañeiros, faltaría máis. Espero non cometer nunca ese error de insultalo personalmente, porque, repito, non é o meu estilo, e se o fixera lle pediría perdón, porque creo que non estamos en política para ir aos temas personais, e lle pido que vostede faga o mismo. Eu non lle prefiro insultos nin en privado, e mo pode creer, non é a miña forma de actuar, e no personal eu non teño ningún problema. Eu, cando estou nun pleno, que é un espazo eminentemente político, me dirixo en términos políticos. En calquer caso, podrá comprobar na acta que non me refiro nin a vostede nin a un compañeiro seu. Me refiro a modo de facer política no Concello, nada máis. Gracias. Aclarado o tema. Sí, alcalde, solo si me permite, solo un momento. Como temos a posibilidade de que se graban, non hai ningún problema, seguramente, incluso quero creer que incluso de forma inconsciente, pero en varias ocasións a afirmación non é que a moción fose unha gamberrada ou non, que a mí eso xa me dá igual o que poidan valorar, pero en varias ocasións, por eso cheguei a notar, incluso porque me extrañaba, o que era a afirmación é: son vostedes uns gamberros, son vostedes uns gamberros. Seguramente, de forma inconsciente, eu o único que pido é que valore, que reflexione o feito de retirar esas palabras, porque, repito, non considero a ningún dos meus compañeiros que sexan uns gamberros. E creo que, por respeto a esta corporación, pode haber moitos debates. Eu creo que aquí non houbo ningún insulto, e creo que non ven a conto esas afirmacións, aparte de forma reiterada, de son vostedes uns gamberros. Creo que non creo nin que vostede mesmo o considere. Logo, é unha solicitud que lle fago simplemente por eso, porque, primeiro, me parece unha falta de respeto hacia os meus compañeiros e vai a ser algo que non vou a consentir. Eu, personalmente, podo soportar o que sexa, me dá igual, pero o que non vou a permitir é que se lle falte o respeto aos meus compañeiros, primeiro, porque non o son, e segundo, porque non merece. Insisto, nunca é un tema personal, me refería en términos políticos, como non pode ser de outra maneira. Vale. En calquer caso, repasarei para ver, pero estou convencido de que non o fixen a título personal. E cando digo, son vostedes uns gamberros, no contexto político, nunca o faría a nivel personal. E se o asumen así, disculpen, porque non é a miña intención, é dicir, nada, teño nada personal contra ningún de vostedes, faltaría máis. Algún ruego máis? Algunha pregunta? Sí. Alcalde. Sí. Temos unhas preguntas. A primeira... Teño unha pregunta, por favor. Sí. Teño... Bueno, máis ben, neste caso sería unha repregunta para a Concelleira de Obras e Servizos, Chelo Besada. Vamos a ver, durante o pleno do mes pasado pedimos información sobre a súa concellería por unha factura en concreto de 8.622 euros que correspondía a un pintado da varanda da praia Fontemayor en Raxó. Bueno, comentamos que nos parecía un coste elevado e que xa está moi deteriorada en varios tramos. Como vostede e señora Besada non estaba, o alcalde díxonos que nos contestaría por escrito. E o que preguntábamos era quen adxudicou esta actuación, se pediron algún presuposto para comparar
e quen controlou a execución. Hai uns días recibimos un escrito que se titulaba Contestación, non? No que non se contesta ninguna destas preguntas que formulamos. Por eso, xa que hoxe está, volto a preguntar directamente para que nos conteste a isto que preguntamos, que sobre esta actuación de pintado da varanda da Praia Fontemayor en Raxó, quen axudicou esta actuación, se pediron algún presuposto para comparar e quen controlou a execución desta obra. Sí, podo contestar? Sí. Ben, boa noite a todos e a todas. Eu non contratei esa obra, nin mandei pintar esa varanda, non sei quen a contratou, nin quen a mandou pintar. Simplemente, esa é a contestación. E non sei quen firma esa contestación. Tendrá unha firma ou tendrá de algunha persoa, non sei. Bueno, como a pregunta anterior, gracias, Chelo, como dices que na contestación que se che fixo por escrito non está aclarado, eu penso que sí, que se aclaraba claramente que quen ordenou esa reforma, ese arreglo urxente desa barandilla da Fonte Maior, se non comprobaremos o escrito, porque o asinei eu, ademais, a túa contestación. Sí, a alcaldía. Perdona, se non, agora aclaramos e aclararemos por escrito. Aí se fixo unha contestación por escrito, donde firmado por a alcaldía, que a alcaldía asumía esa orden de conservación desa varanda, dada a urxencia que había nese momento, que viña o verán encima, e tamén que non hubo ningún adxudicación, senón foi un cargo directo da alcaldía para arreglar eso. Está no escrito. No escrito non di que a alcaldía... Rocío, que eu non teño nada que ocultar. Claro, alcalde, faltaría máis. Quero dicir que eu fago unha pregunta e se contesta unha literatura que nós o que queremos é que se resposten as nosas preguntas. Entón, non está dito que a actuación axudicou a alcaldía e tampouco está dito quen controlou a execución. Ben, a pregunta está feita por escrito e tendes a contestación por escrito e a mellor é o que te estou dicindo. Repasarán a contestación para voltar a está contestada a pregunta, repito, por escrito, e aquí tamén no pleno está contestada. Se hai algunha outra pregunta? Que nos contesten a estas preguntas. Sí, esa por unha banda. Outra pregunta sería tamén para a señora Besada, sentindo moito, e tamén outra repregunta. Que trátase nesta ocasión sobre o peche metálico das pistas da Reiboa, por máis de 43.000 euros. No pleno pasado, o seu goberno aprobou co voto en contra do noso grupo do PP de Poio e co voto de calidade do alcalde unha modificación de crédito para pagar esta factura para o peche das pistas da Reiboa, que contaba co informe desfavorable do Departamento de Intervención por, entre outras cousas, superar o límite permitido na lei e que tiña por obxecto que non debería ser adxudicado como foi neste caso pois a dedo. E precisamente nos preguntamos sobre quen foi especificamente o que solicitou e adxudicou a dedo esta actuación de 43.000 euros. E no escrito non se contesta esta pregunta. Polo tanto, aproveito para voltar a preguntar quen solicitou e adxudicou esta actuación. Se a contestación esta vale pola anterior, entendo que a alcaldía. Pero, digamos... Vamos a ver, está os escritos, a contestación que vos recibiste está colgado no portal de transparencia, se non me equivoco, está colgada no oficial, e foi un encargo tamén da alcaldía, pero se vos contestou por escrito de maneira clara. Está clara aí a contestación, atendes por escrito.
Sí, Non a hai, contestación non hai está. Outra cousa é que se conteste as nosas preguntas, alcalde. É como Perdón? outra cousa é que se conteste o que nos preguntamos. Pero É está como- contestado o que vos Está preguntastes. contestado, pero está contestado o que vostedes queren. No, Non que o vos que nos preguntastes. preguntamos, alcalde. Está contestado xusto o que vos preguntastes. Non, a verdade é que non. Por eso voltarnos pois a preguntar. podémolo mañán se queres o lemos e calquera no portal está aí explicado. Algúna outra pregunta? Bueno, son dúas. Perdón, xa van as dúas. Non son dúas, son tres. Son tres. Sí, A sí. veces paso menos reglamentos. Sí, son Sí, tres. Vale. sí. A terceira pregunta para a concelleira de Transparencia, Silvia Díaz. Ten que ver coas preguntas anteriores. Ten Coa que que? ver para Perdón, Silvia Rocío. Díaz, alcalde. Perdón, que non te escoitaba, Rocío, repite. A pregunta para Silvia Díaz. Sí. Vale. Ten que ver coas preguntas anteriores, con gastos que superan os límites de contratación, sen partidas presupuestarias, en licitación pública, con informes negativos, que o goberno non contesta ata que non lle queda máis remedio sobre quen licita as actuacións, quen aproba os gastos. O que máis, todas as semanas chegan ás nosas mans informes de intervención, como este, no que cito literalmente, infórmase que constan pendentes de aprobación por falta de crédito facturas correspondentes a gastos correntes por importe de 300.500 euros. Ademais, ponse en manifesto que a bolsa de vinculación carece de crédito para aprobar os gastos. Así pois, para evitar que siga levándose a cabo o incremento das facturas en consignación orzamentaria, será preciso que os ordeadores do gasto, é dicir, os concelleiros do tripartito, actúen con prudencia, sobre todo na contratación menor, que habitualmente se leva a cabo de modo verbal. Se lembra unha vez máis a obrigatoriedade de acudir sempre con carácter previo á realización do gasto ao Departamento de Intervención co fin de comprobar a asistencia de crédito. Isto son informes que recibimos semanalmente, de feito este da semana pasada do Departamento de Intervención. Pois ben, voulles a ler outra cousa. Neste caso é de xuño de 2019. Un momento, por favor, non sei por se favor, me... vamos a ver, esta non é o reglamento non establece esta maneira de actuar. Faga a pregunta, por favor. Sí, pero é que estou expoñendo a pregunta. A pregunta é sobre o que... Sí, faga a pregunta claramente. Eu lle pediría que faga a pregunta. Agora vai. Entonces, en xuño de 2019, a concelleira Silvia Díaz dicía que poría en marcha procedimentos administrativos para aquelas obras e servicios que superasen os importes marcados pola Lei de Contratos, con concursos que limitasen o gasto e que contribuiría a administrar con maior control e transparencia as partidas destinadas a cada actuación, establecendo criterios para adxudicar as obras e servicios menores e atendendo a concorrencia competitiva e a igualdade de oportunidades. Ela dicía, en xuño de 2019, que un goberno funcional e operativo debe observar escrupulosamente o funcionamento municipal. Os asuntos deben contar sempre coas reservas de crédito correspondentes. E a pregunta é moi clara. A ver se chega a pregunta, a ver. A ver se chega a pregunta. É moi clara. Despois de 2 anos e medio de darlle a alcaldía o BNG e o PSOE, como valora os avances e a regeneración e a transparencia e a utilización eficiente dos recursos públicos que, teóricamente, ia traer ao Concello de Poio. É o meu turno, alcalde. Sí. A min, de verdade, Rocío, intentar meter con calzador no turno de preguntas esta especie de, non sei como chamarlle, me parece de verdade absurdo. Eu agradecería que o Partido Popular deixara de facer este uso tersiversado do punto de rogos e preguntas. Se de verdade hai tantísimas... Rocío, estou falando eu. Sí.
Ademais, rogos e preguntas non dá pé a debate. Correcto, pero pódese falar. Pero vamos a ver, Rocío, un poquinho de seriedade. Aquí as preguntas están recollidas perfectamente no reglamento como deben ser. Non é un Si, debate, alcalde, é unha podo pregunta. continuar co meu turno, alcalde? Perdona, Silvia. Sí, gracias. Que non se deturpara desa maneira o que é o funcionamento do pleno, por favor, porque de verdade é que xa non hai por donde collelo. Unha cousa é estenderse 15 minutos en facer unha pregunta, bueno, calquera pode entender que hai preguntas que necesitan unha exposición máis longa ou menos, pero xa isto roza un pouco o esperpento. Teño que decilo así. Ao respecto da pregunta anterior, por aclarar, porque como se fan moitas afirmacións tan gruesas que son totalmente falsas, a pregunta anterior está perfectamente recollida no portal de Transparencia e está moi clara a resposta á pregunta plenaria que fixechedes no pleno do mes pasado. Eu agradecía, e o fago en forma de rogo, que si é verdade que o Partido Popular ten tanta acumulación de acceso á información sin responder, ten tantísimas preguntas acumuladas sin responder, que aproveitase o turno de ruegos e preguntas para o que é o turno de ruegos e preguntas, que é para formular preguntas e para pedirme a miña opinión, Rocío, como se pode falar, en calquera ocasión, pois me podes pedir o que é unha opinión persoal. Ben, gracias. Remata o turno de rogos e preguntas. Eu quería facer un rogo, alcalde, me permites? Sí, como non. Sí, vamos a ver, o meu rogo vai no sentido de que, dado que o apartado de rogos e preguntas se está convertindo nun desfase total, a min a intervención de Rocío recordábame a última homilía que lle escoutei ao padre Carrera, pero indo ao grano, o que pido é que no próximo pleno se traiga unha modificación de regulamento orgánico da corporación, limitando o tempo que se pode intervir para facer preguntas, porque está claro que cando non se establecen límites se abusa, e o peor que se pode ocurrir é ter que andar a porlle cancelas para que non che pasen para dentro do eido, e é o que necesitan ustedes. É imposible que ustedes teñan un comportamento correcto e educado e que fagan uso dos seus tempos en forma de vida, e en ese caso, para nosa desgracia, teremos que pôr a cancela, establecer un tempo para que ustedes a ver se non nos saltan por riba. Afortunadamente establecemos o tempo para non escoitarte unha hora. O que deturpa o turno de preguntas é que preguntemos e non nos conteste nin a nós nin a veciñanza de Pollo. Gracias, repito, as preguntas foron contestadas, as que se fixaron no pleno pasado en forma e plazo correspondiente, e recolles as preguntas que se fixeron horas. Creo que se contestaron todas por aquí en voce, e o que pediría é que as preguntas fosen efectivamente claras, é dicir, o reglamento recolle o sistema de preguntas, as 3 preguntas correspondentes, e que se fagan preguntas e non que se faga unha exposición de máis que pregunta, unha exposición de motivos para chegar á pregunta en sí. Bueno, gracias de todas maneiras, damos por rematado o pleno, se non hai... Rematas o turno de rogos e preguntas. Boas noites. Falta unha, alcalde. Falta un rogo, alcalde. Escoitaseme. Pois, desculpa. Desculpa a miña... Creín que se fixeran as 2 preguntas e os 2 rogos. Non. O rogo é sobre Camiño Cachadas en Campelo. Este último, que, como recordades, presentamos unha moción en xullo do ano pasado que se aprobou por unanimidade para humanizar o Camiño Cachadas en Campelo, especialmente para mellorar o estado do camiño e garantir o acceso de peóns e vehículos de emerxencias nesta zona. De feito, naquele entón, o señor Agís calificounos de oportunistas porque xa o estaban a facer. Pois ben, ano e medio despois,
rogamos que cumpran a moción que aprobamos por unanimidade e que actúen para mellorar o camiño Cachada en Campelo. Ben, recolle esa pregunta. Alcalde, me gustaría responder ao rogo. Sí, Gregorio. Vamos a ver, efectivamente, aí se aprobar unha moción, eu dixen que se estaba a facer as melloras de alumeado naquel momento, cando estamos poñendo alumeado, vostedes presentaron a moción. Evidentemente, estuvemos facendo xestións para intentar mellorar ese vial, e xa yo teño comunicado en algunha ocasión. Xa o preguntamos, por favor, respete. Despois, claro, si decimos que, en fin, logo non lle gusta que utilicemos calificativos. Por favor, lle pido que respete, polo menos no meu turno, respete o reglamento, porque que senón isto se converte nunha selva, igual o que queren, pero debemos ser un pouco respetuosos, porque o pleno está precisamente para xerir o órgano máximo deste concello, e aí o respeto á institución, o respeto aos veciños tamén se demostra no comportamento que temos coas institucións. Como lle decía, a única fórmula que existe para mellorar ese camiño é vía expropiación. Como vostede sabe ou debería saber, o proceso de expropiación non pode ser a uns sí, a outros non. Ten que ser continuo, de principio a fin, cun proxecto continuo, con un ancho continuo. Se vostede ten moito interés en que o Concello acometa ese proceso de expropiación, faga a proposta. Eu creo, é unha opinión personal, que asumir a expropiación do todo vial de principio a fin, tal e como establece o plan xeral de 8 metros, me parece unha barbaridade, porque afecta a todos os veciños de maneira importantísima, se quere facer a proposta, faga a proposta e a votamos, pero creo que lle facemos un fraco favor aos veciños dese entorno. Creo, é certo que ten unhas condicións moi peculiares, como moitas outras zonas do noso concello, especialmente de Campelo, son zonas de núcleos tradicionais, con unhas anchos e uns rueiros moi característicos, e se queremos abordar un proxecto desas características, supón facelo mediante proceso de expropiación que nos obliga a expropiar 8 metros desde o eje do vial en todo o desarrollo do vial. Ponderen e valoren se iso é o que queren. É a única fórmula que existe, non existe outra fórmula posible. Creo que sería moi dañino e perxudicial para os veciños dese núcleo, porque afecta a casas, galpóns, non só peches, que se foran só peches non habría ningún problema, pero afecta a zonas habitables importantísimas. E nós non podemos facer unha expropiación selectiva, ten que facerse de principio a fin. Nos votamos aquí humanizar e acondicionar ese camiño hai 1 ano e medio. Eso é o que decimos. O que para nós o que está claro é que a vos sobravos vale, está recollida a pregunta sobravos todo, pero nós estamos aquí, que non estades solos. Gracias. Non estades solos, afortunadamente. Gracias, Rocío. Os veciños saben. Gracias. Bueno, recolleron as preguntas, as contestacións e repito, gracias, perdón por o despiste de que eu entendiera que estábamos a os dos rogos, pero ben, un despiste tendo calquera. En calquera caso, gracias, Paula, gracias a todos, boas noites, damos por rematado o pleno e ata mañá. Gracias.